Isto está ben. Bueno, bos días a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do 7/4 de 2017. Antes de empezar co orde do día, xustificar a ausencia de Carmen da Silva, que lle falleceu unha irmá, hoxe de madrugada. Se non os parece ben a todos, facemos constar o pésame da corporación. E pasamos ao asunto do orde do día. O primeiro asunto é a resolución de alegacións e aprobación definitiva se procede do regulamento de mercados. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da corporación. Ata da sesión anterior quería disculparme vos días antes de nada porque na relación de asuntos conclusos púxose equivocadamente, pero ainda non estaba rematada por cuestión de que os funcionarios, algún deles está de vacacións, lóxicamente, tiña permisos e a outra non deu tempo material. De todos os xeitos está colgada na página web para quen quera ver as súas intervencións e demais. Entón, polo que atinse a resolución ao regulamento de mercados, ditaminouse na Comisión de Réxime Interior deste mes a favor, cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e as abstencións dos conselleiros dos restantes grupos. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor García Legísima. Bo día a todos e a todas. Bueno, en relación co regulamento do mercado, eu creo que máis ou menos leva unha longa andadura máis do que nos pretendíamos. E o que veñen hoxe aquí é a estimación ou desestimación das alegacións presentadas pola asociación, por unha asociación e por unha usuaria. A proposta da Consellería é de conformidade co informe da asesoría xurídica, é desestimalas todas. No ditamen da comisión, estiveronse todos os grupos. O único que quería comentar é que, teóricamente, no plano teórico, todos os grupos estamos interesados en sacar adiante as modificacións do regulamento no mercado que permitan reactivar o mercado tal e como está. Todos coincidimos neso. Agora, o que no plano práctico, as cousas xa non discurren do mesmo xeito. Esta modificación do regulamento veu aquí unha vez, retirouse cos votos de toda a oposición, demorándose no tempo para nese período dun mes que non se fixera ningún tipo de aportación. O que agardamos hoxe é que quede definitivamente aprobado o regulamento, a modificación do regulamento, e que en función del que sexa posible actuar da maneira que todos queremos no plano teórico. No plano práctico xa non sei se todos remamos no mesmo sentido. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor García Legísima. Señor, palabra pedida. Señora Castro, ten a palabra. Sí, buenos días. O Grupo Municipal Socialista vai votar a favor, consciente da necesidade dun novo regulamento de mercado que poda solucionar a situación de agonía na que sofre en este momento o principal mercado da cidade. Como xa indiquei na miña intervención no mes de novembro, creo que non podemos esquecer o traballo que durante 4 anos neste sentido levou a cabo a miña compañeira Carlota Román, anterior concelleira de Promoción Económica, xa que puxo todo o seu empeño en dinamizar a Praza de Abastos e conseguir que ista se convertera en un foco comercial e turístico de primeira orde nesta cidade, mediante un intenso traballo de regularización administrativa, convocatoria de todas as vacantes existentes, posto día de todas as concesións e unha intensa labor de auditoría, entre outras. Por outro lado, en relación á nova regulación,
tanto o sentir da mesma como o seu articulado veña a ser a mesma que a ordenanza de mercado aprobada na Comisión de Promoción Económica, Educación, Deportes e Turismo o 13 de maio de 2015. Así coinciden aspectos como as normas relativas á hixiene, obrigatoriedade de cartón identificativo, características que deben revestir os produtos, identificación da orixe dos mesmos, actividades a desenvolver no primeiro piso, regulación da venta de produtos de tempada, aspectos sociolaborais non previstos anteriormente, posibilidade de licitar postos vacantes, así como control das boas prácticas nas vendas do produto, entre outros. Para concluir, indicar que neste regulamento votamos de menos unha actuación no mercado deficitario de Estribela, o que para nós entender supón unha cobardía para evitar a confrontación, pero que perxudica gravemente os intereses do mercado. E animamos o concelleiro, xa que deu este paso de regular o mercado de abastos, que se atreva a regular tamén outros, como poden ser o mercado ambulante ou de antigüedades. Moitas grazas, señora Castro. Señor Martín González, ten a palabra. Buenos días, gracias, señor alcalde. Buenos días a todos los asistentes al pleno. Bien, definitivamente parece ser que va a salir adelante la reforma o el reglamento de mercado. Y muy brevemente decir que es un reglamento que no cuenta con el apoyo de las asociaciones de mercado. Se han manifestado en contra tanto en su elaboración como en las alegaciones. Y respetamos la respuesta jurídica que se ha dado por parte del Concello a las alegaciones. No vamos a poner objeción a las alegaciones presentadas. Echamos en falta más diálogo con las placeras y sobre todo con los grupos de la oposición. Y en cualquier caso, no todo lo vemos mal en el reglamento, hace falta un impulso, hay artículos importantes que van a hacer que el mercado funcione, por lo cual anunciamos desde aquí nuestra abstención. Una vez pasado el reglamento, también quería dejar mención de que hay que ponerse a trabajar en el mercado y tener en cuenta dos trabajos encargados en el año 2012, uno que es un diagnóstico de la situación del mercado municipal de Pontevedra y otro que es una auditoría energética. Creo que son dos trabajos que han quedado en un cajón y que merece la pena que los tengamos en cuenta. Nada más, muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Martín. ¿Alguna intervención? Si no hay máis intervención, sometemos, señor García Lejísima. No, simplemente, brevemente, agradecer pois a labor da oposición, coa súa postura, ben asténdose, ben votando a favor, pero o que non comparto son as intervencións da señora Castro. Eu non vou a falar dunha persoa que non está aquí, nin nun sentido positivo nin negativo, vamos. En todo caso, si o labor que fixo ela, pois está aí, aí quedaría, e as que poden dar conta, pois serán as persoas que pasan a cotío por a praza, non? Tanto os que van a mercar como os que están ali facendo a súa labor. E non eu a vou a xuiciar. En canto á intervención do señor Martín, sei que últimamente foi bastante por a praza, a ver se continúa indo, pero a mercar tamén, non só a falar. Eu, pola miña parte, pois seguirei facendo a labor que veño facendo ata agora, tanto aí como a noutros. Xa sei que son necesarios outros regulamentos e non é cuestión de valentía ou cobardía, é de estar ali. Porque, como decía aquel argentino que veo aquí, cando iba a cazar, pediu que lle deixaran disparar o coello a carreira, non lle dou, e decían os outros, a ver, entón ele contestou, a la carrera non, pero al quieto dificulto que hai outra persona que o faga como a min. Eu, a carreira ou ao quieto, dificulto que haxe outra persoa neste estrado que visite tanto a praza como a min, antes e despois de ser concelleiro, e na Rúa Sierra tamén, que hai outra cousa que temos que ver, e no outro lado do río. En fin, coñezo a problemática, non é cuestión de valentía e menos de cobardía. Pódeme dicir moitas cousas, señora Castro, pero iso non. Hai cousas que se abordarán, cando haxa que abordalas, pero, sobre todo, nin con valentía, nin con cobardía, senón coa dedicación que un ten, vendo criterios de oportunidade e, ao mesmo tempo, pois atendendo a
as peticións de usuarios e usuarias e os técnicos e funcionarios desta casa. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor García Legísimo. Sometemos o tema a votación. Votos en contra da aprobación definitiva do regulamento de mercados. Ningún. Abstencións. 9, 10, non? 7, 2, 9 e 1, 10. Votos a favor. 11, 3, 14. Ben, pasamos ao punto seguinte, a aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal reguladora do informe de avaliación dos edificios do Concello de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Na comisión do presente mes de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente ditamiноuse a presente ordenanza favorablemente por unanimidade. Moitas grazas, señor secretario. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Obviamente, interveño neste punto pola ausencia da compañeira. O Concello de Pontevedra foi pioneiro en este tipo de ordenanzas, non? Creo que estamos falando do ano 2000, que a ordenanza de fachadas, despois, cando saleu a legislación estatal, pois fíxose a ordenanza que hoxe se modifica e resulta que o Constitucional anulou esa norma e, polo tanto, hai que adaptala para que poida funcionar sin esa cobertura, digamos, da norma estatal. Un asunto coñecido, ditaminado por unanimidade, polo tanto non ten maior problema. O único que si me gustaría facer é unha pequenísima reflexión sobre os instrumentos xurídicos e sobre a capacidade que teñen os nosos servicios para facelos. Nós temos, se digo, unha ordenanza pioneira que non tuvo ningún problema, que hubo que na recurreu e non pudo atacala, e, sin embargo, a lei estatal si houbo quen pudo recurrir e quen pudo atacala e anulala. Hai asuntos que son extremadamente sensibles desde o punto de vista xurídico e que, afortunadamente, incluso sendo pioneiros, este Concello foi quen de sacalo adiante, e agardemos que esta ordenanza, tal como vai agora, que aprobamos todos por unanimidade, tamén teña esa capacidade e non andemos, digamos, con problemas de para diante para atrás ou anulado nun tribunal ou non, porque iso crea bastantes distorsións, que foi o que sucedeu coa norma estatal. Bueno, moitas gracias, señor secretario. Como non hai máis intervencións, perdón, señor Mosqueira, sométese o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Pasamos ao punto número 3. Aprobación inicial da modificación do regulamento de uso e verteduras á Rede Municipal de Saneamento de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na sesión do mesmo día que anterior, ditaminou favorablemente a aprobación inicial da presente ordenanza coas abstencións dos señores concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor González Carballo. Moi bons días, moitas gracias. Este regulamento do que se trata é de reformar ou de adaptar a legalidade vixente en parte o regulamento que foi aprobado por unanimidade o 20 de abril de 2007 neste mismo pleno. Desde aí, pois, saliu a Lei de Augas de Galicia, posteriormente o regulamento que desenvolve esa lei e, simultaneamente, tamén a transposición da Directiva de Servicios da Unión Europea. Por tanto, é necesario adaptar o presente regulamento a esa normativa, pero, ao mesmo tempo, tamén se aproveita para reducir
a obrigatoriedade, ou, perdón, reducir a distancia da obrigatoriedade da conexión que pasa de 100 metros a 50, e así tamén pois, se regula pois, en canto a alturas da casa respecto do vial público ou cando ten que cruzar estradas, autoestradas de outras administracións, non? E ao mesmo tempo tamén si existen outros servicios que se verían afectados. Por tanto, é un cambio e é unha modificación da adaptación e un cambio en positivo do, digamos, acordado xa neste pleno. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Rei, ten a palabra. Bo día. Medio minuto. A nosotros satisfainos especialmente votar a favor desta modificación do regulamento de verteduras porque repara o agravio que estaban sometidas moitas familias con casas a menos de 100 metros dunha arqueta do saneamento. Víanse obrigadas a conectarse pagando as obras na vía pública e só estaban exentas de conexión e, por tanto, de pagamento os que precisasen atravesar a canle dun río, o trazado ferroviario ou unha estrada nacional. Presentamos unha iniciativa neste pleno, en febreiro, instando a unha reducción significativa da distancia e o feito de que agora quede en 50 metros, reducidos a 30 se a pendente obriga a instalar un motor de bombeo, parécenos que cumpre a demanda dos veciños e, polo tanto, votamos a favor. Moitas grazas, señor Rei. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e bo día a todas e a todos. Ben, xose estamos aquí aprobando esta modificación do regulamento de verteduras da Rede Municipal de Saneamento de Pontevedra. Temos que recordar como comezou todo isto e temos que recordar e lembrar os vecinos de Campañó que foron os primeiros que se levantaron e se alzaron contra o famoso timo do alcantarellado por parte do BNG. Gracias a eses veciños que non se conformaron, que foron timados con uns recibos que o propio Tribunal Económico Administrativo Municipal dicía que non podían ser de carácter retroactivo, gracias a esos veciños que se alzaron a voz e mostraron as injustizas deste reglamento. Estamos hoxe aquí, co BNG asentado, traendo hoxe esta nova modificación do regulamento. Lamentamos que os veciños tanto de Campañó, Cerponzones e Bora quedasen fora e teñan os recibos, eles pagaron os pratos rotos da súa mala xestión, eles non vanse poder beneficiar do carácter retroactivo dos recibos que vostedes pasaron, como si agora os restantes parroquias de Pontevedra xa non lles están pasando os recibos con carácter retroactivo. Alédonos por esa parte que recapacitar o BNG, pero nós seguimos insistindo en que ten que haber algunha reparación, algunha compensación aos veciños de Campañó, Cerponzóns e Alba. E isto foi unha das cousas que este grupo, nas negociacións que tivemos de cara aos orzamentos do ano 2017, mantivemos na mesa de negociación. Era un dos compromisos que o BNG xa nos adiantara que iba a cumprir para este novo exercicio. Teño que dicir que o grupo de Marea pudo sentarse a negociar os orzamentos municipais do Concello de Pontevedra e foi o único grupo que negouse a sentar a negociar os orzamentos. Sabería, puido usar a súa forza nesa negociación, non a quiso usar. E como decía outro día o meu compañero Rafael Domínguez, cousas veredes, amigo Sancho. Hoxe está aquí, apoiou os orzamentos, deixou fora das súas negociacións o regulamento do alcantarillado, nós non nos estivemos encima dos veciños. Gracias a eso, hoxe, entendemos que repárase unha injustiza hacia os veciños do rural, adecuanse bastante ben as distancias, 50 metros é a que se establece con carácter xeral na normativa autonómica, aínda que hoy hai outros concellos como de Marín que establece 25 metros, o grupo de Marea pedía 20, nós entendemos que 50 para empezar está bastante ben, toda vez que se regula, como dicía o compañero Luis Rei, toda vez que se regula as conexións con viais públicos,
que se regula tamén as alturas. Por lo tanto, o noso voto a favor con ese pequeno tirón de orellas. Moitas grazas, señor Abal. Señor González Carballo, para cerrar o debate, ten a palabra. Sí, moitas gracias para agradecer o voto favorable, ao menos dos que o anunciaron. En todo caso, vamos a ver solo dúas aclaracións sin ánimo de entrar en ningún tipo de polémica. O anterior regulamento foi aprobado por unanimidade nesta corporación. Eu teñolle gran respeto á señora Teresa Pedrosa, non? E era representante do Partido Popular naquele momento e o Partido Popular votou a favor, non só eso, senón que na exposición provisional presentou algunha alegación e lle foi aceptado despois na aprobación definitiva. Primeira cuestión, por tanto, eso. E en segundo lugar, mire, estamos nun sistema xurídico garantista. Se alguén ve vulnerados os seus dereitos, pois ten as opcións ou os mecanismos para, digamos, reclamar. E se hai alguén que entende que se lle vulneraron os seus dereitos legais, pois eu animo a que recurra e, desde logo, os servicios que non se rixen por ningún tipo de discrecionalidade, nin tampouco o TEA, pois atenderán as súas peticións de ser o caso. Por tanto, só esas dúas aclaracións, pero xa digo, sin ánimo de polemizar, ni moito menos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da aprobación de modificación do Regulamento de Verteduras. Ningún. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 4. Aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 3 de 2017 mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito. Señor secretario, ten a palabra. Sí, a Comisión de Economía e Facenda, na súa sesión deste mes, ditaminou favorablemente a presente modificación cos votos en contra dos membros dos grupos municipais do PP, do PSDG, PSOE mixto e a favor dos restantes. Formulouse posteriormente un voto particular por parte do señor portavoz do grupo do PSDG, PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, de novo ten a palabra. Moitas gracias. Ben, esta modificación que traemos a pleno pois recolle os compromisos que adquirimos neste lugar, vamos, cando se aprobaron os orzamentos de cara a, digamos, unhas enmendas que propuxo Marea, non? En concreto, a relativa á renda social municipal e a adhesión ao transporte metropolitano da Xunta. Cuestións polas que mismo se preguntou no pleno anterior por elas, saber cando iban a vir. Bueno, pois veñen neste pleno que é a primeira, digamos, é o máis rápido que poidemos unha vez feita a liquidación do orzamento do 2016, non? Evidentemente será un compromiso, pero tamén van surxindo necesidades, van fructificando negociacións, etc., e, por tanto, pois se traen toda unha serie de asuntos. Entre eles está o de a adquisición de un local para a, digamos, distribución ou para que os servicios de urbanismo e os de xestión tributaria e tesorería pois dispoñan de un local onde poidan xuntar todas as súas dependencias e poidan prestar un mellor servicio aos ciudadanos que, no fondo, pois é o que nos debemos, non? Tamén de todo xa é coñecido que a accesibilidade do edificio de Churruchaos deixa moitísimo que desexar e, por tanto, pois se vai a solucionar un problema importante que é o desa ausencia de accesibilidades que se vai a correxir con ese novo local na Rúa dos Ferreiros, non? Ao mesmo tempo, non é baladí que se
vai a supoñer unha mellora nas condicións de traballo dos funcionarios desos servicios. Ben, este local que dispón do informe da arquitecta favorable, en concreto dice que compróbase que o precio que solicita o propietario do local é inferior ao precio medio de mercado. En segundo lugar, vistas as características dimensionais e formais do local, considérase que unha vez acondicionado podería destinarse a un uso administrativo e institucional, podería albergar dependencias administrativas, sendo o uso conforme co planeamento municipal. E, en terceiro lugar, tamén se estima que o local é idóneo para albergar as dependencias dos órganos de tesorería e xestión tributaria e casi toda a área de urbanismo do Concello de Pontevedra á vista das necesidades destes servizos. Evidentemente, cando está falando de área de urbanismo, hai cuestións como é o ARI, que é unha cuestión así tal, que é algo provisional, por tanto, pode que non este aí, ou que é multas, pode que non este aí. Históricamente, o tema de multas estuvo desde a policía local ou noutros sitios, etc. Pero, bueno, por iso dice casi todos o que corresponde á área de urbanismo. En concreto, estamos falando prácticamente de 80 traballadores que terían unhas mellores condicións de traballo e, desde logo, o máis importante, os ciudadanos disporían de un sitio moito máis accesible e se lles atendería moitísimo mellor. A parte desa cuestión do local, tamén hai outra cuestión que para nós é de enorme trascendencia, que é, digamos, completar os elementos para a instalación de centros de compostaxe comunitarios. En concreto, hai un informe da técnico de medio ambiente na que di textualmente que é necesario fomentar e promover actuacións que redunden na protección do medio ambiente e permitan conformar un entorno máis saudable e sostible e apostar pola recollida separada dos biorresiduos a través da compostaxe como técnica de tratamento e valoración dos mesmos. Fala da implantación desta compostaxe na área periurbana e ao mesmo tempo tamén manifesta que se redactou o prego de prescripcións técnicas para o suministro de unidades de compostaxe, digamos, o que é o mobiliario, e, por tanto, é necesario unha dotación de 420.000 euros para a implantación desos composteiros. Tamén, outra das cuestións, tamén de suma trascendencia, e que leva anos dando voltas, é certo, ten un considerable retraso, pero estuveron aí, digamos, mirando os diferentes servicios, que é a renovación da tracking de comunicacións, sobre todo para os servicios de bombeiros e policía local, que, bueno, vai a ter un cambio sustancial na medida en que se pasa de un sistema analóxico a un sistema digital, e, por outro lado, pois, se vai a aforrar o pago de 4.400 euros aproximadamente mensuais, que é o que se está pagando polo actual aluguer, pola adquisición deso, que serían casi 390.000 euros inicialmente, despois virían as baixas, co cual pois mellorarían as comunicacións de maneira sustancial, pero non só o tracking, senón tamén o PMR, que tamén se utiliza para os voluntariados de actividades deportivas, etc., etc. Bueno, así máis cousas, en todo caso, moitas delas son necesidades que foron salindo desde o mes de decembro, e, en todo caso, hai unha que pode chamar a atención, que é, digamos, o incremento da dotación para o órgano de xuventude. E isto se debe única e exclusivamente a que o señor ministro, o mellor máis preocupado de entregar medallas a vírgenes por aí, pois non fixo a convocatoria para noites abertas, non? Para actividades de xuventude que salen todos os anos. Este ano non saliu, se realizou a actividade, que é unha actividade de moita trascendencia no Concello e de un éxito máis que contrastado, pero non saliu a convocatoria, por tanto, temos que facer frente nós a esos gastos que se originaron para poder seguir desenvolvendo outras actividades de xuventude. Por tanto, maioritariamente son
digamos, partidas que se incrementan ou se xeneran e que supoñen, digamos, un investimento importante no Concello e o que é máis importante, e se pode ver nelas, é unha mellora sustancial da prestación dos servicios aos ciudadanos neste Concello. Gracias, señor González Carballo. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días. Esta modificación de crédito se estima necesaria y urgente. Miren, yo necesario y urgente veo el arreglo del barrio de Malloabao, de La Parda, de Monteporreiro, del Gorgullón, de San Roque, de La Seca. Necesario y urgente veo las demandas de las parroquias. Necesario y urgente veo la ampliación de personal en el Servicio de Asuntos Sociales. Necesario y urgente es un pensión. Necesario y urgente veo un plan económico para Pontevedra. Ahora bien, necesario y urgente la compra de un bajo que cuesta más de 1 millón de euros, casi otro millón a condicionarlo porque no lo está, y todavía pendiente la valoración de amueblarlo, pues no lo veo. Primero porque hay que entender que hay inmuebles vacíos y otros con necesidades urgentes de restauración. Y, por cierto, esa frase no es mía, es de Xosé Ferreiro, portavoz nacionalista de la Diputación de Lugo, que afirma que una institución pública no debe gastar 1 millón de euros en la compra y otro tanto en la remodelación para acoger un servicio de recaudación porque hay otros temas prioritarios. Y aunque es cierto que varios servicios necesitan un espacio adecuado para su funcionamiento, como ya denunciamos tiempo atrás, no es menos cierto que hay en Pontevedra muchas personas sin trabajo, pequeños empresarios que tienen sus negocios en calles sin luz, calles sin asfaltar, sin limpiar. Todo eso sí debería de ser una prioridad necesaria y urgente. Negocien con otras administraciones y encuentren la manera de solucionar el problema de espacio, porque a las pontevedresas y a los pontevedreses nos cuesta mucho ganar el dinero con el que pagan los edificios públicos para después dejarlos abandonados y que se caigan a trozos. Pero es que hay otra partida necesaria y urgente de 420.000 euros para colocar los composteros que cuestan además a mayores 400.000 y solo para cubrir Monteporreiro y Campolongo. Pues miren, necesario y urgente es el plan económico que llevamos pidiendo al Grupo de Gobierno desde que se empezó a hablar del compostaje, básicamente porque si su puesta en marcha, y solo su puesta en marcha, cuesta 820.000 euros, me preocupa un poco su rentabilidad, porque claro, si para 2 zonas gastamos 820.000, entiendo que para el resto de zonas estamos hablando de 7 millones de euros, así por lo bajo. Con lo cual, de necesaria y urgente, esta modificación, nada de nada. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Ben, esta modificación inclúe a partida necesaria e urxente para a posta en marcha da renda social municipal pensada para persoas que se atopan en situación de vulnerabilidade, de emerxencia ou risco de exclusión. E trátase de ofrecerlles recursos que lles garantan a cobertura de necesidades tan básicas como a vivenda, a alimentación ou a vestimenta. Foi Marea Pontevedra quen o propuxo e agora que por fin empeza a ter o camiño despexado non imos ser nós quen lle poñamos paus nas rodas. O mesmo ocorre coa adhesión do Concello ao Plan de Transporte Metropolitano de Galicia. Propusémolo e a partida que agora se habilita fai que o día en que isto se concrete estea máis preto. Hai outras 3 partidas de importe elevado, as que se fixo xa mención aquí, e que veñen candas dúas que traen causa en emendas de Marea Pontevedra. A respecto do tranquing, dado que actualmente o temos en aluguer e o seu uso é imprescindible para a policía local e os bombeiros, parecenos acertado adquirir un equipo en propiedade. A respecto das bases dos composteiros, dise no informe que serven para completar puntos de recollida en Monteporreiro e Campolongo, e nós estábamos e estaremos a favor da recollida selectiva e da compostaxe. Neste momento non llevemos problemas a apoiar isto. A respecto da adquisición do inmoble para reunir servizos dispersos, nós queremos, supoño que como os demais grupos, que a solución definitiva ten que vir dotando o Concello dunha nova sede que o acolla todo. Porén, iso non se albisca no curto prazo e o que agora se propón, en cambio, permite paliar case desde xa algúns problemas, aumentando a superficie útil das dependenzas municipais e, por tanto, tamén o patrimonio do Concello
e 1.200 metros cadrados máis. A parte de que unifica os servizos de tesourería e prácticamente o de urbanismo, permite prescindir dun aluguer e dignifica as condicións de traballo de un número importante de funcionarios que desempeñan o seu posto en Churruchaos, garántese tamén a accesibilidade dos cidadáns e, en fin, non deixa de ter tamén a súa importancia que tanto este apartado como a totalidade da modificación de crédito que se trae aquí gocen do visto e prace dos funcionarios cuxo informe era preceptivo. Deixo para o final as enmendas que onte nos entregou o Grupo Municipal do Partido Socialista de supresión, modificación, propostas por ese grupo e no seu nome polo portavoz. Xa lle digo que estamos a favor de 4 das 8 modificacións que se propoñen, pero o problema é o momento do partido en que se pretenden introducir condicionadas a 2 supresións que agora non tocan. En consecuencia, votamos a favor da modificación de crédito como ben de fábrica e sin tuneos. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, as modificacións de crédito son algo consustancial a calquera orzamento. A propia lógica da xestión diaria de un concello implica a necesidade de ir facendo reaxustes para adaptarse ao longo do ano. Hasta aí, nada que oxetar. E neste caso tamén hai partidas que son inoxetables. En algúns casos, porque se trata de reaxustes lóxicos, como explicou na súa exposición o concelleiro de Economía e Facenda, en outros casos, como no caso da renda social, trátase de cumprir compromisos adquiridos cos socios de goberno, e está ben cumprir os compromisos, me parece ben. Un compromiso que, por outra banda, os socialistas xa apoiamos como emenda no seu momento na Comisión de Economía e Facenda no mes de decembro, non así o BNG. Por tanto, benvida sexa esa rectificación. O problema que lle encontramos nós a esta modificación, e por eso presentamos unha emenda, é que máis do 50% da cantidade total vai dedicada a 2 conceptos que para nós neste momento son inasumibles e que, ademais, a todas luces son indefendibles dende o punto de vista da oportunidade política. Que non son, evidentemente, os referidos ás cantidades para a adquisición dun inmoble e a dedicada ás instalacións e infraestructuras da compostaxe. Ningunha das 2 propostas resiste unha análise seria e rigorosa e, dende logo, non parece apropiado que un goberno que se di de esquerdas adique os cartos de todos a estas cuestións. Comenzando pola partida dedicada á adquisición dun inmoble, que vai a costar máis desos 980.000 euros que figuran na modificación. Vaise nos a ir a 1,2 millóns de euros, sin contar logo o acondicionamento e a dotación mobiliaria. Aquí creo que debería vostede, señor alcalde, explicar polo miúdo, porque isto é moi difícil de comprender. Como é posible que fai 3 meses, cando se aprobou o orzamento, se descoñecese a necesidade imperiosa e urxente de comprar un local para reubicar os servicios municipais? Fai 3 meses, non existía esa urxencia. Resulta que agora temos cartos para comprar un local, pero non temos cartos para arranxar o que xa é noso, a antigua casa consistorial. Para eso non temos cartos. E a planta superior está en un estado lamentable, pero para eso non hai cartos. Pero, en cambio, atopamos cartos para comprar un baixo a unha entidade bancaria. Difícil de entender. Resulta que temos uns servicios sociais saturados, con listas de espera para atender, para que den cita, desbordados, non o dicimos nós, dícenos os informes dos técnicos dos servicios sociais, e non temos cartos para dotar de máis personal a eses servicios sociais. Resulta que temos unha cidade con un nivel de desemprego que leva subindo os últimos 7 meses e non atopamos cartos para facer unha política de reactivación económica, pero sí para comprar un inmoble propiedade dunha fundación que depende dun banco. Tampouco atopamos cartos para poñer en marcha un acordo do Consello Económico e Social, como é facer un plano estratégico
que nos evite ir dando tumbos, non? Poña en marcha unha folla de ruta de cara á próxima década. Pero sí temos cartos para comprar ese inmoble a unha entidade bancaria. E tampouco temos cartos para dedicarlos a ir cumplindo as mocións que se van aprobando neste pleno ou que se perden polo voto de calidade do alcalde, pedindo actuacións nos barrios como o Llavao, o Gorgullón, o Burgo, pero sí temos cartos para facerlle un favor a unha entidade bancaria. E isto necesita unha explicación, señor alcalde. Máxime, cando a necesidade de compra non ven avalada por esa urxencia que ahora querese expoñer, porque non existía fai 3 meses. A excusa non pode ser tampouco que conseguíramos un bo prezo, como se dixo na Comisión de Facenda, non? Porque baixo a excusa de que conseguimos un bo prezo, a realidade é que estamos a facer un favor a un banco. Porque nas actuales circunstancias, ahora, pero tamén no futuro, nin a curto, nin a medio prazo, parece impensable que ese banco fose capaz de vendelo. Por tanto, dá a sensación de que o goberno municipal, cos cartos de todos, estalle facilitando facer caixa a unha entidade bancaria que se libera dun morto invendible. E xa aprendimos que os bancos nunca perden, nunca perden. Por tanto, sería bo que explicase todos os pormenores desta operación que non parece xustificada. Dende logo, aos socialistas non nos parece xustificada. Ao parecer, o BNG sí, e debería explicarlo porque 1,2 millóns sonche moitos cartos. 420.000 euros para compostaxe, infraestructuras de compostaxe, aínda menos entendibles, porque resulta que seguimos sin saber nestes momentos cal é o plan económico financiero, o estudio de costes da implantación da compostaxe, e vamos actuando un pouco a estilo Pepe Gotera e Otilio a golpe de ocurrencia. Así como vamos tendo unha necesidade, generamos cartos. Hai unha partida de 300.000 euros nos orzamentos, ahora lle metemos encima 420.000 euros máis para facer unhas obras que, se o pensamos con seriedade, non deberían ser feitas así. Porque, no fondo, se nos paramos a pensar, estamos a regalarlle eses cartos á empresa concesionaria do lixo, facendo actuacións que deberían ir incluídas no contrato da nova concesión. Porque últimamente somos un paraíso para as concesionarias. Somos un auténtico paraíso, tanto da auga como do lixo. E iso tamén debería explicarlo, señor alcalde. Por que somos un chollo para esas concesionarias? Por que somos un chollo? Porque estamos facendo un traballo que debería ir incluído no pliego de condiciones da futura concesión. Neste sentido, as emendas que presentamos os socialistas pretenden redefinir o destino dunha parte da cantidade que integra a modificación de créditos, dándolle un sentido moito máis social e axustándose mellor ás necesidades e demandas dos cidadáns. Trátase, como se indica no escrito, de suprimir estas dúas partidas mencionadas e destinar ese total de 1,4 millóns de euros a necesidades máis importantes. A proposta encaixa coa proposta tamén presentada polos socialistas como enmendas parciais aos orzamentos do Concello en decembro de 2016. E a través da nosa proposta, os socialistas pretendemos dar unha maior satisfacción ás necesidades das persoas. Por un lado, propoñemos incrementos moderados nas partidas dedicadas ao fomento do deporte, incluindo unha subvención para deportistas individuais que evite a discrecionalidade que hai hoxe en día. Insistimos na necesidade de impulsar un plano de reactivación económica adoptando aquelas medidas que poidan axudar á creación de riqueza e, por tanto, á creación de emprego na cidade. Estimamos tamén que é necesario dar cobertura económica a algunhas das propostas que foron debatidas en pleno e que se refiren a diversas zonas da cidade, como Mollabao, o Gorgullón ou o Burgo, nas que os veciños e as veciñas veñen reclamando unha intervención do Concello para mellorar esta situación pola que atravesan os seus barrios. Pontevedra é moito máis que un compendio de fotos promocionais. E, por último, insistimos en dúas cuestións para nós fundamentais. Por un lado, o estudio de remunicipalización de servicios como abastecemento de agua e recollida de residuos sólidos urbanos e, por outro lado, a elaboración dun plano estratégico tal e como se aprobou no Consello Económico e Social. Entendemos que a nosa proposta se axusta moito máis ás necesidades reais e, por outra banda, a supresión desas partidas non afecta para nada á xestión diaria do goberno municipal,
xa que ambos asuntos non foron tidos en conta polo Goberno nos orzamentos que se aprobaron fai 3 meses. Por tanto, non parecen asuntos de alta prioridade. E dado que estas propostas realizadas polo Partido Socialista se axustan ás presentadas na Comisión de Economía donde se debatiu o orzamento e contaron co voto mayoritario dos grupos políticos, nós estábamos esperando que por coherencia se siga mantendo ese apoio. Hoxe aquí se está escenificando outra cousa. Se está escenificando que evidentemente o seguinte paso é remodelar a configuración xeográfica desta corporación, porque parece claro que hai un goberno de coalición. E, por tanto, é normal que os socios estean sentados ao lado do goberno, que é o que está pasando hoxe aquí, porque non ten moita explicación que aqueles que en decembro defenderon unha cousa, hoxe, sin unha justificación do cambio de voto, vayan a votar outra cousa asumindo o que non asumiron no seu momento. Nos, dende o máximo respeto a decisións que pode tomar cada grupo político, porque cada grupo político é autónomo e terá que dar explicacións aos seus votantes, entendemos que a coherencia é algo moi importante en política e a coherencia se demostra sendo coherente, aínda que parezca unha redundancia. Moitas gracias. Grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime ten a palabra. Buenos días a todos, señor alcalde. Quero deixar constancia na acta deste pleno a queixa formal do meu grupo municipal pola falta de previsión e delicadeza do grupo de goberno na convocatoria das sesións das comisións informativas que, ao celebrarse moitas con carácter extraordinario, trastornan os horarios dos concelleiros, como ocorre tamén con este pleno que, ao ser ordinario, para a semana que ven non habería ausencia para convocalo porque, ademais, non conta en absoluto cos grupos da oposición para falar dos horarios. Acta número 18 correspondiente al pleno de la Corporación celebrada el día 24 de noviembre de 1995. Firmado Miguel Anxo Fernández Lores. ¿Quién le ha visto y quién le ve, señor alcalde? Lo que criticaba entonces lo hace ahora. Pasamos ahora a una modificación de crédito que viene a hablarnos una vez más de la improvisación de este Gobierno, de su falta de programación a medio y largo plazo y de su desorganización. Se nos trae una modificación de crédito de 2,7 millones de euros con varias partidas, por cierto, dejando el remanente en mínimos históricos en menos de 1 millón de euros y que, por cierto, no permiten votar de forma separada. Ni siquiera pactaron ninguna con nosotros, podían haber hablado alguna porque realmente estamos a favor de muchas de ellas, de otras no, pero de algunas sí que podríamos haberlas sacado a favor conjuntamente y siempre daría una imagen más adecuada. Creo recordar que todos los que votaron a favor de los presupuestos, a excepción del Grupo Marea, que dijo que era como votar los presupuestos de Trump, creo recordar que todos decían que eran unos presupuestos estudiados hasta la saciedad, fruto de un enorme esfuerzo y trabajo. Pues ahora se ve, 3 meses después, que no debió ser así. Se nos trae aquí la compra de un bajo, del que en el mes de diciembre ni se nos habla. Se van a gastar 1,2 millones de euros, más 700.000 euros más o menos en acondicionarlo, y será un nuevo parche. Ustedes solo tienen que pensar en 2 cosas, los ciudadanos de Pontevedra y los funcionarios. Y la solución que presentan no resuelve ninguno de los problemas. Deberían pensar en una solución definitiva, pero para eso hay que pensar, no ir a salto de mata. Los pontevedreses tienen que ir recorriendo las dependencias municipales dispersas para hacer todas sus actividades y los funcionarios están dispersos y muchas veces se tienen que desplazar para acceder a muchos archivos. Pero lo que en 20 años no fueron capaces de hacer, no se lo vamos a pedir ahora. Se trae asimismo una partida para los composteiros de 420.000 euros. Estoy seguro de que el éxito del compost ha desbordado las expectativas y por eso han tenido que traer por la vía de urgencia la compra de estos composteiros que hace 3 meses no eran necesarios. Es la única explicación que le veo, porque si no, no lo entiendo. Luego están los 400.000 euros comprometidos con el Grupo Marea. Vamos a ver, consignar dinero para los más necesitados me parece muy loable, es una tarea loable. Pero les pido que hagan las cosas en el orden correcto. Hagan una ordenanza en la que quede claro a quién va destinado ese dinero, en la que se decidan los criterios para acceder a las ayudas y después consignen el dinero, pues así podemos saber con certeza cómo se hace uso de los fondos públicos. Por cierto, señores de Marea,
A la hora de transcribir la ordenanza, cuídense de cambiar el nombre de A Coruña por el de Pontevedra. En fin, señores concejales, la modificación de crédito que traen aquí es una muestra más de su incapacidad, de su ineficiencia y de su ausencia de iniciativa. No han hecho ninguna obra de importancia en lo que va de mandato. Las que anuncian no las llevan a cabo. Piden créditos para hacer obras que luego no realizan, eso sí, pagando los consiguientes intereses. Pagan alquileres de terrenos que no utilizan. Así, lo que va quedando de estos 2 años es un alcalde que se dedica a regalar flores. Su única gran obra ha sido un banco en la Herrería, triste legado de una corporación que antaño tuvo fuerza e interés, pero que la ha perdido entre el aburrimiento y la fatiga. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez Artime. Señor González Carballo. Moitas gracias. Quedoume claro. O que non queren é que se faga nada. Ese é o que non queren. E non dou captado esa mensaxe que deron ao inicio do mandato, cando tal, que vamos a facilitar a gobernabilidade destas cositas, resulta que o que están é continuamente intentando poñer paus na roda. É evidente, non sei por qué, creo que teñen soberanía os compañeiros de Marea, e entón deben de estar enfadadísimos con eles porque les foi infiel. Eu non sei se é eso, pero están enfadadísimos cos compañeiros de Marea. É unha forza política soberana e pode facer o que lle dé a gana, como todos os demais. Pero, bueno, parece que colleron aí certa xenreira contra eles e eu, neste momento, non teño máis remedio que solidarizarme con eles. Ben. E ao fondo da cuestión trátase dun local. Agora xa non viñeron con aquela idea genial de onde querían el parador de 5 estrellas, pois que vayamos para ali. Afortunadamente xa non se leu na intervención do Partido Popular, pero si eso, non? Home, eu creo que todos saben que estas cousas, e aquí quedou demostrado, se as dixéramos cando empezamos as negociacións, a ver se había locais, a atender as demandas do Servicio de Tesorería, de Urbanismo, etc., se o chegamos a traer aquí, bueno, desde logo reventaban a operación por todos os lados, non? Como históricamente se ten, por non falar do Palacete dos Mendoza, por exemplo. É dicir, que consta aí nas hemerotecas, non? Ben, eu en todo caso darlle varios datos, non? Hai 14 anos, un local, escritura pública, na Rúa dos Ferreiros se pagou a 1.668 euros metro cuadrado. Este sale a 900. E do que lle estou falando é no medio da rúa, escura, etc. E estamos falando de un local que é un local con esquina, con Pardo Bazán, etc. Recientemente, tamén se vendeu un alí, recientemente, a un precio de 2.450 euros metro cuadrado. E na escritura pública que pagou Caixa Galicia, que ven aquí, me imagino que se ven na escritura pública é o real, pois por este local se pagaron 3.750.571,56 céntimos. O sea, máis de 3 veces máis do que nós vamos a pagar. Eso, non sei. Sí, claro, negociamos con a banca, non sei que, cambiamos o artículo 135 da Constitución no BRAN. Iso é o que fixemos. Home, por Dios. O sea, que nos veñan a dar leccións da banca despois do que fixeron vostedes. Home, que venga, é dicir, é casi mellor estar calado, vamos. Bien, de todas maneiras, insisto, é unha operación moi boa para o Concello. Vamos a dispoñer dun local e, efectivamente, nós temos outras expectativas, pero a universidade, que é o local que temos, que no que caberían as dependencias municipais, que é dicir, o local de Belas Artes, estamos falando de 8.447 metros construídos, o de Facenda son 5.697, que probablemente teñamos xa esos mesmos metros cuadrados nos mesmos servicios e cos consiguientes problemas que habría, etc. É dicir, que donde cabría sería no de San Fernando, o en torno a 8.500 metros cuadrados, pero a universidade
despois de cederlle o terreo, ainda non decidiu facer o novo edificio de Belas Artes, vale? Pois esa é a cuestión. Ora, nós non renunciamos a eso. Eso implica, que tal? Que vamos a perder dinheiro en absoluto, e iso sempre vai a estar aí, e, desde logo, vamos a dignificar moitísimo os servicios e, desde logo, non poden vostedes mirar os precios de mercado. Estamos pagando a menos de 900 euros metro cuadrado cando se está pagando o doble ou se pagou incluso o triple por ese local, non? Entón, bueno, díganos claramente, non queremos que fagan nada, e despois, bueno, entón se lles entende. Porque o outro, incluso dixo perfectamente o representante do PSOE, non? Dice, propoñemos o mismo que xa propuxamos nos orzamentos. Home, pouco é imaginativo, non? Quer decir, algo cambiaría, non? Ainda que o día, algo cambiaría, non sei, así. Xa daquilo, evidentemente, claro que está cal é a razón de fondo, digamos, esa xenreira que colleron co grupo de En Marea, e entón, claro, queren meterlle o dedo no ollo, esa é a única cuestión. Bueno, eu creo que a política é algo máis, non de curtas miras, sino que é algo de máis de futuro e máis adiante, non? Por tanto, compra moi boa, vai a mellorar os servicios municipais e eu sinto que non voten a favor, pero nos vemos na inauguración. Moitas grazas, señor González Carballo. Unha segunda intervención, agradezo brevedade. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Sí, señor González, esto no va de poner palos en las ruedas, esto va de buscar lo mejor para los ciudadanos y las ciudadanas. Ustedes presentaron unos presupuestos como los únicos válidos y en un par de meses necesitan una modificación de crédito. Yo a esto le llamo improvisación, son decisiones de corte absolutista. ¿Y sabe qué le digo, señor González? Que el dinero no es suyo. Y como se invierte o se gasta, no debe tomarse a la ligera, sino con cordura. Es una gestión nefasta con nuestro dinero. Ahora bien, yo sí que le veo a usted futuro como inmobiliario. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Bueno, tamén, moi brevemente, para lembrar aquí que o Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular, non precisa que os plenos se celebren o venres para non viren a eles e facer que se perdan votacións importantes. No pleno anterior perdéronse melloras no barrio de Mollabao por dúas ausencias do Partido Popular e non quero recordar tampouco unha ausencia dun pleno celebrado en Luns que permitiu que se aprobasen os orzamentos do ano de 2016. En paralelo, fálase tamén de que para implementar a renda social municipal no Concello de Pontevedra sería preciso dispoñer antes dunha ordenanza específica. Para a tranquilidade de quen apunta isto, diremos que en paralelo a consignación da partida que non estaba no orzamento xeral inicial, en paralelo á consignación desa partida e despexada a dúbida económica, se está traballando na ordenanza pensada para Pontevedra, non nin para Coruña, nin para Santiago, nin para a Caeira, senón para toda Pontevedra. Esa tamén gustaríame decir que amigo é de liar o palangre o señor Fernández. A Marea xa tomou unha decisión neste asunto e, como comprenderá, non sería moi serio mudar agora o criterio. Se o seu interese é real, falemos a partir de mañá e, entre mentres, pediría que non se faga filibusterismo barato. O único que se pode conseguir con iso é que se entenda unha cousa, que é o moito que o tipo de oposición que se exerceu neste Concello ao longo dos anos fixo porque teñamos un alcalde que sumará 20 anos seguidos no cargo próximamente. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Di o portavoz do BNG que non queremos que se faga nada, que estamos por
poñer paus nas rodas e por impedir a acción de goberno. Home, mire, vostede leva neste pleno, sentado neste pleno, desde que comenzou este pleno hoxe. E hoxe, os socialistas votamos a favor de 3 propostas normativas presentadas polo goberno. Por lo tanto, vir aquí a decir que estamos para facer, para impedir que se goberne, é faltar a verdade. Nos estamos para axudar, para colaborar naquelo que nos parece sensato dentro da acción de goberno. Vostedes traen aquí un regulamento de mercados, unha modificación da ordenanza de verteduras, etcétera, etcétera, e nós non temos ningún problema en aprobarlas e votarlas a favor, porque nós facemos unha oposición sensata. Por tanto, ou vostede non se entera ou ainda non aterrizou, ou a verdade é que ten vostede un discurso bastante incoherente, non? Porque en todo caso, nós o que queremos é que vostedes fagan cousas, pero cousas máis alá dos PowerPoints, máis alá de sentarse nunha sala de prensa a presentar proxectos que logo quedan aparcados e que non sabemos nunca máis que pasou con eles, non? E hai bastantes proxectos desos ao longo deste ano e medio. Por lo tanto, cando vostedes fagan cousas que parezcan sensatas e boas para os cidadanos de Pontevedra, ali estará o Partido Socialista. Cando se dediquen a presentar proxectiños e papeliños nunha tele, pois ali non nos van a encontrar. Eso teño por seguro, non? Por lo tanto, creo que debería vostede reconsiderar as súas palabras. Alégrome tamén de que vostede, que tanta xenreira mostrou durante o ano 2016 hacia os compañeiros de Marea Pontevedra, e así consta en algunhas das súas intervencións no pleno, alégrome de que esa xenreira se convirtira en amor, en entrega e incluso en pasión por defender a un grupo político que evidentemente é absolutamente autónomo para tomar as decisións que considere oportuno, non? Porque tamén significa pois que o goberno está conseguindo, o grupo do BNG está conseguindo o que se propuxo. Mire, se a explicación para comprar un local é que nos fan un bo prezo, mala explicación. Mala explicación. Se a explicación é que noutros tempos os locais eran máis caros e que pagamos máis, mala explicación. Haberá que ver, entre outras cousas, primeiro, se se axusta ás necesidades, que eso, me imagino que terían que haberlo visto xa en decembro, se tanta urgencia tiñamos, e haberá que ver tamén se non hai outras necesidades máis importantes que afecten a cidadanía de Pontevedra. Esos son os parámetros que hai que ver. Logo, despois, se é máis barato ou máis caro ou non sei que, bueno, pois eso é unha cuestión tamén importante, pero menos importante que atender as necesidades dos veciños e veciñas de Pontevedra. Por tanto, esa xustificación me parece que non é a máis adecuada para facela dende un goberno que ademais se califica de progreso. E se ademais a xustificación que vostedes dan é el itumás, se vostedes van a estar recordando sempre o mesmo, dá a sensación de que se sinten vostedes bastante acorralados cando non teñen máis argumentos que recurrir al itumás contra o Partido Socialista. E a verdade, señor González Carballo, que escoitando esta intervención súa, máis a do pleno pasado con respecto aos beneficios na retribución á concesionaria de agua, dá a sensación de que vostede tamén está xubilándose da súa actividade política, porque non pon moita atención e non prepara ben os temas. E mire que vostede sabe preparar as cousas, porque vostede é un moi bo concelleiro, pero dá a sensación de que últimamente está vostede pois un pouco de retirada e ven aquí un pouco a desgana a utilizar pois tópicos que non veñen moito a conto. O problema, insisto, non é facer unha boa compra, o problema é o que se está comprando e para que. E vostedes non acaban de explicar por que llevamos a facer un enorme favor a unha entidade bancaria. Por que así? Llevamos a facer un enorme favor a unha entidade bancaria. E, en cambio, seguimos con problemas de personal nos servicios sociais, seguimos sin atender necesidades de Mollabao, do Gurgullón, do Burgo,
de un montón de barrios que pasaron por aquí, que foron aprobados, incluso algúns cos votos do BNG, seguimos sin un plan de reactivación económica, seguimos sin un plano estratégico e, en cambio, metemos os cartos no peto dunha entidade bancaria. Eso non é moi coherente. Eso non é moi coherente. Por lo tanto, evidentemente, nós vamos a seguir mantendo as nosas emendas, porque, ademais, as nosas emendas non tocan para nada aquelas partidas de carácter social, como pode ser o da transporte público ou a da renda social, que entendemos interesante, e incluso corta, pero sí que creemos que hai que facer unha maior distribución dos cartos, porque, dende logo, nunca sobran cartos e nunca faltan necesidades para atendelos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Se ve que ten vostede unha gran clá. Vamos a pasar... non, quen fa? Tú non tes pedido, señor González Carballo? Non pide? Vamos a ver. Ten a palabra o señor González Carballo. Non, que eu, vamos a ver, unha cousa, se nos pode pedir que fagamos planificación, ver as cousas a futuro, etc. Ahora, que sexamos adivino, non o pretendan, porque incapaz. Moitas gracias. Ben, pois sometido o asunto a votación, sometido o asunto a debate, sometémolo a votación, votos... hai que votar primeiro o voto particular do Partido Socialista. Está presentado en tempo e forma. Votos en contra do voto particular do Partido Socialista. 13. Digo, 13. Abstencións. 7 votos a favor, 4 rexeítase por maioría da corporación. Sometemos a modificación de crédito a votación, votos en contra da modificación, 11, abstencións, ningunha, votos a favor, 13, apróbase por maioría das concelleiras e concelleiros presentes na corporación. Pasamos ao punto número 5, modificación do cadro persoal para o ano 2017. Señor secretario, ten a palabra. A comisión. Non a tes, por qué? Porque non funciona. A que non che din a palabra, non? A Comisión de Réxime Interior, na súa sesión deste mes, determinou favorablemente a presente modificación coas votos a favor dos señores concelleiros do Grupo BNG e a abstención dos restantes señores concelleiros. Moitas grazas, señor secretario. Se non hai intervencións, o voto é unánime, sometemos a votación, se non hai problema. Non. Alguén quer intervir? Entón, sométese o asunto a votación. Non sei que me... non, sí que hai unha petición, perdón. Señor Moreira, pido a palabra. Señora Moreira, pido a palabra, señora Moreira. Que? Xa, pero primeiro é a señora Moreira. Sí. Moitas gracias, bo día. Por segunda vez nos atopamos aquí con unha modificación dun cadro de persoal. Estamos falando do cadro de persoal do Concello de Pontevedra. Número 5, sí. Me estranou que non fixera unha exposición anterior. Bueno, sí, é que... A ver, foi culpa miña, perdón. Sí. Ben, bo día outra vez. Entendo a apreciación do señor alcalde, porque dado os moitos puntos que hai de tratar, pois... si se podía aforrar unha intervención neste punto sería. Pois ben, isto é unha modificación puntual do cadro de persoal que se negociou en 2 mesas coa representación dos traballadores municipais e que tamén se levou a Comisión de Réxime Interior e Persoal, na que non se fixo non houve ningún tipo de intervención por parte da oposición. Na propia proposta están explicados os cambios e, fundamentalmente,
obedecen en todos a unha cuestión de orden interno, non? Como é unha oposición que houve a administrativos de promoción interna que ascenderon, aprobaron 7, entonces trátase de reubicar a eses administrativos. Esas son as modificacións fundamentais. Hai algunha outra que obedece a xubilación tamén, que se transforma unha plaza de delineante noutra. Estas son modificacións puntuais do cadro do persoal que se levan de orden de régimen ordinario e non será esta a última tampouco, vamos, ao mellor no que queda de ano pois é moi posible que se teña que levar a cabo outro porque a administración pois non é algo estático, sino algo que se este movendo. Nada máis, vamos, se hai houver alguna aclaración. Moitas grazas, señora García Legítima. Entón, pido a palabra a señora Moreira Martínez. Moitas grazas. Por segunda vez nos atopamos cunha modificación do cadro do persoal do Concello dende que se ten adxudicado a unha empresa a realización do estudio da RPT. Como xa dixemos a vez anterior, non se entende que se vai a facer outra modificación sin esperar antes a ter unha análise. Na ata da sesión do pasado 10 de febreiro desa mesa xeral de negociación dos empregados públicos, únicamente un dos 5 sindicatos presentes votou a favor desta modificación, pero claro, a súa capacidade de negociaroda é un claro exemplo. Non compartimos esa política de xestión de personal, xa que é discrecional e falta de total e absoluta transparencia, e os datos nos remitimos. En relación coa temporalidade laboral, non se afianzan as prazas. Vemos que existe un deterioro progresivo e manexo inadecuado da administración e da función pública en detrimento da privatización de servizos, como nos casos de servizos de limpeza, de xardíns, de obras, de electricidade. Na actualidade, hoxe as traballadoras públicas deste Concello non contan cun proceso de carreira profesional transparente, equitativo, igualitario e democrático. E así o din os sindicatos que siguen vendo que falta todavía isto. Marea Pontevedra aposta pola dignificación da función pública e a defensa dos servizos públicos. Por iso, imos absternos. Moitas grazas, señora Moreira. Señor García Legítima, ten a palabra. Simplemente que hai moitas mesas de negociación nas que leva participado este concelleiro e en moitísimas delas os sindicatos votan en contra, vamos. E iso non impide que se leven adiante pois aquilo que é necesario. Nesa mesa de negociación da que vostede fala non iba só esta modificación do cadro persoal. Había algo máis que non o vou a comentar aquí porque non é o obxecto deso. Ahora, non me acuse usted de falta de transparencia e de dignidade. A vostede quería vela eu exercendo o cargo que levo eu. Seguramente non falaría así. Entón, non lle arrendaría a ganancia, lle un posto que lle cedería a cartera voluntariamente. Non porque me leve mal cos funcionarios, que lle teño aprecio, senón polos quebradeiros de cabeza que me ten. E créame vostede que algunha vez ás 5 ou 6 da mañá ou 4 teño despertado pos problemas deste Concello e dos funcionarios. O sea, que eu teño na cabeza e no corazón e na actividade diaria. Ahora que me voten en contra, porque naturalmente me voten, ahora tamén lle digo que a última cuestión que levei á mesa de negociación, que era o da flexibilidade horaria, antes de que a votaran, dixen, non se preocupen vostedes os sindicatos, podedes votar en contra, que a vou sin problema, porque a vou levar adiante igual. En esa creencia de que eu a palabra cumpliría e que levaría a cabo o que é a flexibilidade horaria, votaron en contra tamén. Iso é como me moveu, ao mellor non gusta, pero xa digo, quebradeiros de cabeza dame abondo e cedería ya con gusto. Moitas grazas, señor. Algúnha outra intervención? Non hai intervención. Sometes o asunto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 9. Votos a favor? Pois non sei, 11, 13, 4, 14, 15. 11, 12, 13, 14, 15. Pasamos ao punto seguinte, punto número
6. Ratificación da súa inclusión de urxencia, ratificación do decreto, polo que se dispón a comparecencia este Concello como demandado perante a sección segunda da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia no procedimento ordinario número 4156 de 2017. Señor secretario, isto non ten. Hai algún inconveniente de que se aprobe por urxencia? Señores portavoces, non? Entón, ten a palabra o señor Vicente, cando lle deu o aparato, dámoslle a palabra. Señor García Lejísima. Nada, bo día outra vez, agardo que sexa a última. É o último punto que nos queda, creo, despois dos que veñen de gran calado, que veñen a continuación deste. Pero ben, a intervención vai ser breve, únicamente quero comentar que, en fin, todos estamos legitimados para poder acudir aos tribunais, tamén ao Partido Popular, non? Pero, nese sentido, tamén creo que na acción política, os políticos que estamos nas institucións, pois deberamos de evitar estas vías. O Partido Popular, pois, non é experto en evitalas, sino en todo o contrario. Desde que este concelleiro está aquí, pois, sabemos que acudiu varias veces a xurisdicción do orden penal, que un ten tanto de lado, e tamén a xurisdicción contencioso administrativo. E todos temos memoria, uns máis, outros menos, uns témola menos selectiva, outros máis selectiva, pero eu creo que todos temos na memoria pois as veces que se leva acudido o Partido Popular no mandato anterior en isto, e todos temos na memoria tamén o resultado, como lle foi unhas e outras veces, e non me vou a referir a iso. Ahora, en todo caso, creemos que o objetivo do Partido Popular non é tanto, como se di, obter unha resposta a aquilo que piden, senón é desgastar a quen está no goberno municipal, e neste caso os concelleiros e concelleiras do BNG. Como dicía o outro, ali nos toparemos, tanto no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, como tamén no Xulgado Contencioso Administrativo, no que vostedes, por esta mesma causa, polos orzamentos, tamén teñen interposto outro contencioso administrativo. Descoñecemos se se acumularán os dous ou se irán por separado, pero en todo caso, sexa lles favorable ou non, será, no caso de que sexa favorable, que agardamos que non, pero pode ser, será unha vitoria pírrica, porque chegará ao final do mandato, que nada vai aportar, inda que vostedes digan que o que pretendemos é ter unha resolución que nos aclare a cuestión de como se deben tramitar os orzamentos, nada vai aportar, porque era, en todo caso, unha sentencia dun tribunal superior, porque agardamos que non chegan vostedes ao Supremo, non? Se chegan ao Supremo, pois aí nos podría dar algo máis de luz, pero non agardamos que a carreira de vostedes non sexa hasta o final. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor García Lejísima. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, buenos días. Antes de nada, un recorte de la prensa. Leo La Voz de Galicia, 20 del 9 de 2016. La norma del BNG de que una misma persona no desempeñe dos cargos electos obligará al alcalde de Pontevedra, Miguel Anso Fernández Lores, a prescindir de uno de sus pesos pesados de su equipo, Luis Bará, ahora diputado electo. Desde aquí quiero decirle que personalmente me alegro de que siga aquí, porque es de los que enriquece el debate político, aun a costa de incumplir las normas de su propio partido. Pero bueno, en cuanto al documento en cuestión, 3 breves apuntes. Primero, desde el Partido Popular entendemos que se debía aprobar el presupuesto de la forma habitual, es decir, a través de o aceptando los dictámenes de la Comisión de Economía, Facenda, y recordar que este recurso contencioso administrativo no perjudicaba nunca a los pontevedreses ni a las empresas que están aquí. Les convino todavía hacerlo y aprobarlo por la vía correcta, por lo menos la que nosotros entendemos. Segundo, leo el documento e leo que, con data de hoxe, esta alcaldía resolveu a comparecencia designando por erro como causídico municipal ao procurador na Coruña, señor
se equivocaron al nombrar el procurador. De verdad. Créanme que yo me quedo asombrado con la incapacidad que demuestran cómo se puede uno equivocar al tener un error al nombrar a un procurador, pero bueno, eso lo pone el documento que traen aquí. Y quizás el punto más importante, y viene a ser una cuestión de orden, es este documento debería haber sido presentado en la Comisión de Economía y Facenda. No se hizo en tiempo y hora, y por lo tanto se presenta en el Pleno sin estar dictaminado por la Comisión. Ya sabemos que no les gusta pasar por la Comisión de Economía y Facenda, sobre todo desde que soy presidente, pero les invito a rectificar y a seguir las normas establecidas democráticamente. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Si non hai máis intervencións, sometes o punto a votación. Votos en contra. 7, abstencións, 2, votos a favor, 15. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número, esta vez sí, 7. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación da proposición do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre os investimentos do Estado en Galiza no período 2017-2019. Algún inconvinte para que se trate este asunto pola vía de urxencia? Se non hai, queda aprobado por unanimidade a urxencia. Ten a palabra, cando a pida, o señor... Bueno. Estou no de Anxos. Anxos. Sí, moi bo día. A verdade é que estou empezando a preocuparme, porque outro día o señor Moreira díxome que me tiña moito cariño, e hoxe o señor Domínguez tamén se alegra de que permaneza no Concello de Pontevedra, entón non sei se é para alegrarse ou para preocuparse. Pero bueno, dito isto, imos falar dos orzamentos do Estado, que é un tema que está de plena actualidade estes días, aínda que nos gustaría nos trascender tamén o debate concreto dos orzamentos deste ano e analizar algunhas prioridades e necesidades que ten o noso país que nos parecen fundamentais e importantes e que demandarían un investimento notável por parte do Goberno do Estado en Galiza para os próximos anos. Ben, a cuestión é que os orzamentos acaban de presentarse no Parlamento. Bueno, o anteproxecto, polo tanto, coa posibilidade de sometelo a cambios e mudanzas que o melloren. O panorama non é moi alentador porque establece unha baixada do 33% dos investimentos do Estado en Galiza, situándonos na cifra máis baixa desde o ano 2003. Hai que ter en conta que o ano pasado a cifra total de investimentos eran de 1.363 millóns, este ano estamos en 924, polo tanto, 440 millóns menos. Hai que ter en conta que chegamos no ano 2009 ao máximo, cun escenario, cun contexto político determinado, que se queren falamos del, o máximo de investimento de 2.145 millóns de euros. É certo que despois veu iso que vostedes deron en chamada crise, os recortes, e baixaron os investimentos, pero non baixaran ata os niveis deste ano nun escenario suposto de recuperación económica. De todos xeitos, tamén hai que ter en conta que os orzamentos permítenos falar de contas, pero tamén, de alguna maneira, de contos. De contos porque unha cousa son os orzamentos que se aproban e despois outra cousa son os que se executan. E as contas finais din que no ano 2015 dos 702 millóns previstos para investimentos no AVE só se executaron o 40%, 277, e no 2016, vostedes sei que o atribúen a parálise provocada pola situación que se deu no Estado, na repetición das eleccións, etc., había 1.363 millóns en total e executáronse 586. O 43%. É dicir, que non son cifras, vostedes critícanos aquí, que non executamos, bueno, non sei se aplican ese mesmo conto, esa mesma análise, esa mesma crítica tamén aos seus gobernantes de Madrid. De todas maneiras, decía que nos parecía interesante trascender un pouco este debate, aínda que hai que conseguir máis investimentos nos orzamentos de 2017, e nós queremos propoñerles un debate sobre unha estrategia global e plurianual para o período 2017-2019, onde se fixen as prioridades en investimentos, en infraestructuras, e tamén o debate sobre as competencias que ten que ter Galiza para poder executar mellor e
nesta materia, non? Os orzamentos. En ese sentido, o que propoñemos é que adoptemos unha posición de defensa dos intereses do país e non de subordinación e de sumisión que, como entendemos nós, está tendo o goberno da Xunta do Partido Popular do señor Feijóo. Porque estamos nun momento no que o goberno do Estado está primando os intereses de outros territorios, notablemente no caso de Cataluña, acaba o señor Rajoy de anunciar un investimento ou unha proposta de investimento de miles de millóns nesta comunidade e tamén en Euskadi e Canarias porque o goberno do Estado necesita os votos dos partidos destas comunidades, PNV, tamén os partidos canarios, para poder aprobar os orzamentos e iso está derivando nun incremento dos orzamentos e nunha reducción dos orzamentos en Galiza. Por lo tanto, Galiza está perdendo posición, se está baixando de categoría, está baixando da situación que tiña nos anos anteriores a unha situación que podemos decir de regional, que nin sequera é regional preferente. E iso, xa digo, coa pasividade, coa sumisión do goberno da Xunta e do señor Feijóo, que está incluso avalando esas contas. Por lo tanto, o que propoñemos é unha iniciativa que marque unha liña de planificación e priorización dos investimentos en materia de rede ferroviaria, de estradas e de portos e aeroportos, fundamentalmente centrando os investimentos no ferrocarril, máis alá das obras necesarias que hai que executar en relación co AVE, que levan un incontable xa retraso e sucesivos adiamentos. Con estes orzamentos non sequera imos chegar ao último anuncio de chegada do AVE no ano 2019, e a nos parece prioritario, nese sentido, centrar os esforzos na mellora da rede ferroviaria interna e destinar 2.000 millóns de euros no período 2017-2019 a maiores dos que xa están previstos para a conexión por AVE coa meseta. En esa mellora da rede ferroviaria interna consideramos absolutamente necesario e principal a creación do Servicio Galego de Tren de Cercanías, como hai xa en 11 comunidades do Estado, mellorando as infraestructuras, tamén os horarios e frecuencias e baixando os prezos, que é a característica principal que fai competitivo o tren de cercanías. Tamén a modernización da antiga FEBE, que é un tren, podemos decir, sen máquinas e sen maquinistas, que obriga a que se fagan os transportes ás veces en taxi ou en bus. A mellora tamén da conexión entre Coruña e Ferrol e entre Coruña e Lugo. Outra actuación prioritaria parece a saída sur de Vigo para mellorar a conexión con Portugal e levala no horizonte do ano 2020 a un tempo de 75 minutos para facelo competitivo e tamén a axilización das obras do AVE. Por outra parte, consideramos tamén necesario que se fagan investimentos que nos ciframos en 1.200 millóns de euros as necesidades na rede de estradas do Estado, tanto en seguranza viaria e accesibilidade como na eliminación de puntos negros. Temos varios puntos negros na nosa comarca e en outras zonas do país que é preciso actuar neles, na Nacional 550, na 640 que comunica Caldas con Vilagarcía, tamén na Estrada de Ourense. Aquí hai algúns investimentos nos orzamentos para o ano 2017. Na mellora da mobilidade peronil ciclista, na eliminación da perigosidade no camiño portugués a Santiago, por exemplo, na urbanización de vías urbanas, tamén a mellora dos portos e aeroportos. E, paralelamente con isto, creemos que hai que abrir o debate sobre as competencias e a transferencia de competencias para potenciar o autogoberno. En ese sentido, pedimos que se negocie a transferencia de competencias sobre a P9, o tren de cercanías, o tráfico, a seguranza viaria, os portos e os aeroportos. Con estas actuacións, o que propoñemos é unha posición conxunta que debemos adoptar todos os partidos políticos de defensa dos intereses do país para incrementar o gasto público do Estado en Galiza, para incrementar o nivel da obra pública, porque é tamén unha ferramenta de reactivación económica e de creación de emprego e porque tamén permite compensar a discriminación que veu sufrindo Galiza en materia de financiamento, recibindo moito menos diñeiro do que lle correspondía segundo a súa recadación. Por lo tanto, pensamos que é unha proposta seria, rigurosa, que redundaría en beneficio do país e, polo tanto, debe ter o apoio de todos os grupos. Por iso lle pedimos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vara. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Es cierto que es necesario un plan de infraestructuras integral porque todos los proyectos deben de estar debidamente planificados. El dinero de la Administración es el dinero de todas y todos y, por lo tanto, debemos invertirlo solo en aquellos proyectos que de verdad vayan a mejorar la vida de las ciudadanas y los ciudadanos. Actualmente los recursos son escasos y es necesario priorizar. Y, efectivamente, hay que ser serios. Pleno de Pontevedra y pedimos la potenciación de la línea entre
Ferrol y Ribadeo. 3.600 millones, como podríamos pedir 5.000, porque total, pedir es gratis. Petición de transferencias, pues hombre, primero habrá que cambiar la legislación relativa a infraestructuras de interés general, digo yo, y después habrá que saber qué implica económicamente esas transferencias. Como titular, pues no queda mal, pero insisto en que efectivamente hay que ser serios. Hay problemas para los pontevedreses y las pontevedresas que hay que resolver y hay que resolverlas en este pleno. Y después, sí, si nos sobra tiempo, podemos hablar de la línea Ferrol-Ribadeo, podemos debatir, podemos hablar de lo que ustedes quieran. Moitas grazas, señora Rei. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, no pleno de xaneiro deste ano, veu aquí o Grupo Municipal do PSOE pedirnos aos demais, nin máis nin menos, que o apoio ás emendas presentadas polo seu grupo parlamentario aos orzamentos da Xunta de Galicia. E daquela dixémoslles que todos presentábamos no Parlamento de Galicia emendas aos orzamentos da Xunta e que, como é lóxico, pois nalgúnas delas podíamos coincidir varios grupos, mesmo todos os grupos, e noutras discrepamos. Non entendíamos a que viña a pedir o apoio ao PAC completo dun partido e pensábamos que sería outro cantar se se tratase dun asunto vital para a cidade e, ademais, non estorbaría nese caso que sobre ese asunto houvese unanimidade neste pleno. Daquela votamos en contra e agora, 3 meses despois, é a proposta do outro grupo, que, por certo, tamén votou en contra daquela, non vemos razón para facer algo distinto. En todo caso, é bo detérmonos un chisco no que agora se pide. Evidentemente, moi loable, por exemplo, que desde o Concello de Pontevedra nos solidaricemos co ferrocarril de vía estreita, co FEBE, entre Ferrol e Ribadeo, ou que se pida unha rede de camiños de ferro, de cercanías, ou o rescate da autoestrada do Atlántico. Falase nesta moción de investimentos por 3.600 millóns de euros no trienio 17-19. En todo caso, como non hai mención as partidas previstas no proxecto de orzamento deste ano, de 2017, entendemos que o bloque dá por bo o que hai para Pontevedra, pide máis, pero dá por bo o que hai para Pontevedra, é dicir, dá por vos os máis de 18 millóns de euros consignados para as obras da A57 e os 600.000 euros consignados este ano, os 2 millóns do ano vindeiro para o paseo peonil e ciclista a beira da ría. Pois ben, a A57, en contra do que moitas veces se di, non é unha circunvalación de Pontevedra e tampouco é unha suma de circunvalacións encadeadas de diferentes localidades polas que discorre. A Lei 37/2015 de 29 de setembro de Estradas do Estado, publicada no BOE en setembro dese ano, despexa calquera dúbida que poidamos ter. Ali na páxina 47, teño aquí unha fotocopia, aparece como estrada a A57, denominada Autovía do Atlántico e que ten como itinerario de referencia con orixe e destino o seguinte: A Coruña, Santiago, Pontevedra e o Porriño. Iso, polo tanto, non é unha circunvalación de Pontevedra, é o que empezou a construirse na Fracha. De momento son 6 kilómetros dun total de 150, que a unha media de case 7 millóns de euros kilómetro dá un investimento de 1.200 millóns de euros. Nós pensamos que sería moitísimo mellor destinar eses cartos ao rescate da autoestrada do Atlántico, da AP9. Polo tanto, formulo in voce unha emenda á proposición do BNG para incluir un punto no que se inste a desistir desa obra. Por tanto, a paralizar a A57, a instar a paralizar a A57 e que a eses cartos se empreguen no soterramento do ramal ferroviario ao Porto ao seu paso pola Praza dos Praceres, que incluirían a demolición do escalestre que se lle engadiu para salvar precisamente o paso do tren. Se aceptasen esta emenda que presentamos in voce, mesmo podemos ofrecerlles as nosas parlamentarias para que defendan nas Cortes do Estado, no Congreso dos Deputados e máis no Senado. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez.
Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós empezamos por anunciar o noso voto a favor, non? Aínda que eso non quere decir que non vayamos a facer algunha crítica ou algunha consideración, non? Porque, no fondo, esta moción, así dito con todos os respetos e con moito cariño, e que non está neste momento aquí, parece unha raimundada. Digo porque ele é que afirma, non por a que defendeu, porque ele é que afirma, non? E, en realidad, ven sendo un exercicio de incoherencia que pon de manifiesto como anda este goberno e o grupo político que o apoia. Bueno, un dos dous grupos políticos que apoia este goberno, non? Claro, os calificativos que se poden desprender desta proposta son os típicos, os tópicos, non? Brindis ao sol, carta aos Reis Magos, podemos falar de eso, non? E digo raimundada e incoherente porque parece que vostedes non están moi atentos ao que pasa nos plenos e ao que din os seus propios compañeiros nos plenos, incluso o que di vostede, señor Bará, nos plenos. E eu entendo, porque a veces seguir a liña discursiva de algún dos seus compañeiros é un pouco complicado, é costoso, hai que estar centrado, non? Miren, no mes de xaneiro, o Partido Socialista truxo a pleno unha moción na que estábamos os demais grupos políticos a apoiar as enmendas presentadas polos socialistas aos orzamentos autonómicos referidas ao Concello de Pontevedra. E o BNG xustificou a súa posición nese asunto argumentando que este non era o lugar indicado para facer isto, non é o lugar idóneo. Incluso o alcalde, que por unha vez estaba atento, todo sea delito, hai que decirlo todo, dixo que estas cousas deberían facerse na xunta de portavoces. Consta en acta. E engadiron que, en todo caso, o BNG, como forza política autónoma, sabía moi ben o que tiña que facer sen necesidade de ter que apoiar os seus posicionamentos políticos de outras forzas. E agora resulta que traen vostedes aquí unha moción na que nos piden o apoio para as propostas que presenta o BNG, o que presentaría o BNG se tivese representación parlamentaria, non? Que unha vez leídas, home, tampouco é que se expriman moito a cabeciña, non? Non é tampouco unha cousa de outro mundo. Supoño que vostede darase conta da incoherencia de plantexar aquelo que antes se rexeitou, non? Porque na xunta de portavoces, a que fixo referencia no seu momento o señor alcalde no pleno de xaneiro, vostedes non plantexaron nada, nada. Nin siquiera coñecíamos o texto da moción. Dixéronos que habería unha moción, seguramente porque aínda non a tiñan escrita, non? É precisamente con respecto ao texto, na parte propositiva, onde hai unha certa sensación de improvisación. Fan vostedes un plantexamento e lle adxudican unha dotación. 3.600 millóns de euros. Pero non explican por que esa cantidade e non outra. E menos aínda explican de onde saldría esa cantidade, porque non é nada pequena, non? E as cousas hai que facelas ben, ou, senón así, quedan como coxas, non? Porque van vostedes improvisando, colocando millóns como se chovesen do ceo, e van facendo o mesmo que critican. Se vostedes din 3.600 millóns, díganos de onde, porque habrá que recortalos e teñen que sair de algún lado. Non veñan despois a criticar o Partido Socialista dicindo que non facemos as cousas ben, cando en realidad sí que as facemos ben, porque nós sempre decimos de onde hai que quitar os cartos. Por eso sería bo que na súa seguinte intervención nos aclarase que partidas pretende vostede recortar e en que cantidades. Tamén supoño que coas presas esqueceronse vostedes de mencionar o AVE na parte propositiva. Si o mencionan na parte expositiva, e o AVE non é unha cuestión menor, non é unha cuestión menor, pero na parte propositiva non aparece. Non aparece. Debe ser que para vostedes non é importante. Por certo, tamén é curioso o contido da exposición de motivos, porque, a ver, non serei eu quen defenda a nefasta, desastrosa e inadmisible xestión dos gobernos do Partido Popular. Pero que vostedes, na exposición de motivos, critiquen a escasa execución orzamentaria no tema do AVE, cando o goberno municipal deixou de executar máis do 50% do previsto para inversións nos orzamentos de 2016, ten un pouco de coña. Ten un pouco de coña. Porque primeiro mírense vostedes, e logo critiquen os demais. E xa lle digo, non serei eu quen critiquen, defenda unha desastrosa xestión. Pero, home, teñan
vostedes un poquinho de cuidado cando redactan as mocións, non? Por tanto, hai que traballar máis. Agora, en coherencia co que nós pedimos no mes de xaneiro, e como estamos de acordo en xeral co contido da proposta, nós sí vamos a votar a favor desta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señor Abal, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Menos mal que estaba a favor, señor Fernández, porque, por favor. Miren, falaba un concellero do BNG esta semana de que andábamos perdidiños cada vez que ofrecemos unha proposta seria, sensata, pensada, estudiada. Falaba que estamos perdidiños. Eu creo que se refería a algún compañeiro da súa bancada, porque, señor Bará, estamos no pleno do Concello de Pontevedra, porque vostede non sabe se sube, se baixa, e a mellor pensa que está no Parlamento, pero está no pleno do Concello de Pontevedra. Eu pensaba que me iba a falar o Seiquí das inversións do Estado en Pontevedra. Pero non menciona ninguna inversión do Estado en Pontevedra no pleno de Pontevedra. Pero vostede dase conta onde está. Onde ten a cabeza vostede, señor Bará? Empeza a ser preocupante. Pode ser moi ben a persoa e pode caer moi ben o personal, pero últimamente no tema da súa función política está moito que desexando. Podíamos falar aquí das obras que vostede está retrasando continuamente, que non executa, que desas partidas en executar, que dá baixas, de eso non fala. E venos a falar, como decía algunha compañera do outro partido, venos a falar dun tramo aí entre Ferrol e Ribadeo. Miren, todo isto ven dun lavado de conciencia de moitos de vostedes, de moitos partidos, que nos anos de bonanza económica, nos anos que máis invertía se gastaba os cartos casi sin mirar, nos anos do plan E de Zapatero, nesos anos nos que se invertía en Galicia maltratóusenos. E maltratóusenos co apoio cómplice do BNG no Estado e tamén no Parlamento de Galicia. Por eso entendo que aquele amor roto que tiña o PSOE co BNG no Estado e no Parlamento, no bipartito, por eso agora o señor Fernández quere tamén votar a favor por aquelo do que queda do desamor. Porque as vergoñas saen á luz, porque vostedes tiveron unha ministra de Fomento chamada Magdalena Álvarez, aquela ministra que dixo que os galegos, cada vez que reivindicábamos algo, nos chamaba vitimistas. Os galegos somos vitimistas por reclamar inversións do Estado. Aquela ministra que dixo aquelo famoso do Plan Galicia de merda, aquela ministra que dixo que Galicia está no nordeste, eso non o decidimos os socialistas, senón que se decidiu cando se fixo o mundo, aquela ministra que nos maltratou, nos vejou a los galegos, vostedes apoyaron e vostedes impediron a reprobación tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Diputados. Por certo, aquela ministra, Anxo Quintana, por entón voceiro, cando evitou a reprobación e a vergoña, argumentou que era para acelerar, así acelerábamos as transferencias das competencias e o pago da deuda social de Galicia antes de que remate a legislatura. Noviembre de 2007. Naqueles anos de avance económico non hubo un carto para Pontevedra e non hubo cartos case para Galicia. E nos anos de maior crise, nos anos da quebra técnica do Estado, mantivemos inversión, elevamos, estamos en Pontevedra vindo inversións como nunca antes se viron en democracia. Está a circunvalación, está o AVES, é unha realidade. Vostedes trénganse aquí. Non teñen vergoña, por favor. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Abal. Señor Barate, da palabra. Ben, en primeiro lugar, xa quedei máis tranquilo coa intervención do señor Abal. En primeiro lugar, aclararles que neste pleno debatimos todo tipo de temas, tanto de Pontevedra como de Galiza, e, polo tanto, non hai ningunha limitación a ese respecto. E non ten nada que ver o debate que tivemos sobre as emendas do Grupo Socialista nos orzamentos do Estado, porque aquí non estamos propoñendo aprobación de emendas para os orzamentos do Estado, senón un debate máis global sobre as necesidades e demandas de investimentos que ten o noso país, e tamén Pontevedra, porque Pontevedra está no noso país e as infraestructuras do noso país pasan por Pontevedra, non sei se non se deran conta dese detalle, para os próximos anos, incluindo o ano 2017,
que é o ano no que estamos. Por lo tanto, non damos por vos orzamentos deste ano porque estamos plantexando un plan de investimentos para o período 2017-2019. O que sí defendemos, somos coherentes, son as melloras de infraestructuras no entorno de Pontevedra, a construción da circunvalación e tamén o paseo peonil Pontevedra-Marín. Non só estamos de acordo, senón que foi o grupo de goberno quen propuxo que se fixese o paseo peonil. Por lo tanto, como non íamos estar de acordo, por lo tanto, non ímos aceptar esa emenda in voce do grupo da Marea. Ben, por lo tanto, señor Fernández, vostede ven aquí a darnos leccións con ese ton un tanto paternalista, non? Vostede debe se considerar un crack da xestión pública, non? Así o demostra a súa experiencia neste goberno municipal, pero, bueno, leccións creo que non nos vai dar moitas. En canto ao señor Abal, ben, explícolle, Pontevedra está en Galiza, e nós propoñemos moitas actuacións que teñen que ver coa mellora das infraestructuras de comunicación que teñen que ver con Pontevedra, porque se estamos a falar de creación do servizo do tren de proximidade, estamos a falar de beneficiar a Pontevedra tamén dese servizo que atravesa, por exemplo, o eixo que vai o eixo atlántico de Vigo a Coruña, non de momento ata Ferrol. Se falamos de mellorar a conexión con Porto, estamos falando tamén dunha mellora que nos beneficia a Pontevedra, porque podríamos chegar non como agora en 2 horas 15 minutos, senón en 75 minutos. Se non lle parece que iso é unha actuación beneficiosa para Pontevedra. E como pontevedreses, como galegos, interésanos que haxa un tren do século XXI, non do século XIX, ou peor, entre Ferrol e Ribadeo. Claro que sí, que nos preocupa como pontevedreses, como galegos, e queremos que se poña tamén nun plan de actuacións de mellora das infraestructuras. Como tamén nos beneficia un plan de actuación na mellora das estradas, mellorando a Nacional 550, a 541 ou a 640, que están na nosa comarca e que teñen uns índices de sinistralidade que son absolutamente indefendibles, non? Ou a mellora da seguranza nos puntos negros que ten o camiño portugués ao longo de toda a Nacional 550 e tamén da vía férrea, e que son un perigo para os peregrinos. Preocúpanos tamén iso, por iso queremos poñernos nos orzamentos para este período. E tamén queremos, vostedes non falaron diso, abrir o debate sobre a transferencia das competencias. Ese tema, algúns poñen no programa, pero despois esquécense del, non? E mire, señora Val, os maiores niveis de investimento, pode mirar para aquí, que lle teño aquí un... É que vostedes ás veces agasállanos con estes gráficos. O maior nivel de investimento que tivo nunca Galiza foi no ano 2009, que superou os 2.000 millóns de euros investimentos nos investimentos do Estado. E sabe por que foi? É porque foi esta evolución ascendente que tivo desde o ano 2004, porque o BNG tiña capacidade para negociar os orzamentos do Estado. Outra cousa despois é a execución, que fose máis alta ou máis baixa, porque xa lles dixen antes que a execución queda moitas veces por debaixo do 50%, pero realmente chegáronse a estas cifras de máis de 2.000 millóns porque o BNG tiña capacidade de negociación. E agora o que fai o Partido Popular, o señor Feijóo, é calar, outorgar e dar por bo esta baixada descomunal aos niveis máis baixos de 2003 que teñen os orzamentos do Estado para Galiza. Rematou o señor Bará? Moitas grazas, señor Bará. Pasamos a palabra, non sei a quen pideu aquí. Señora Val, brevemente. Simplemente, nesa gráfica, cantas transferencias houbo para Galicia, señor Bará? Bueno, debatido o tema... Ese período houbo 8, no período que leva gobernando o Partido Popular, ninguna. Sometemos o asunto a votación. A emenda en voce, se votámola, eu non ten moito sentido. Bueno, podémola votar, non temos inconveniente. A ver, non se acepta. Non se acepta, non hai que votar. Bueno, non se acepta, eu supoñome que, bueno, polo que dixo o señor Bará, que é obvio que nos mantemos un posicionamento a favor do Paseo de Marín e tamén da 57. Ben, polo tanto, votos en contra da proposta do BNG 7, 2, 9 e 10. Abstencións ningunha, votos a favor 14. Apróbase por maioría.
Ben, o punto número 8, teño entendido, señora Beigón, que se retira do orde do día, que pida retirada, que eu acepto. Se non xa o tratamos, que sea breve, Vale, señora Beigón, va. Señor alcalde, en deferencia a una conversación que he mantenido respecto a esta moción con la concejala de Deportes, doña Enso Ribeiro, vamos a posponerla nuevamente para el siguiente pleno. Gracias. Moitas grazas, señora Beigón. E, polo tanto, pasamos ao punto número 9, que é proposición do Grupo Municipal do PSDG relacionada coa adopción de medidas para a erradicación da denominada erva da Pampa. O señor... Oiga, eu non... Eu díxeno correctamente. Non sei por que se ría a xente, non entendo. Se me escapa. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. É que ten un nombre moi raro. Vale. Señor secretario, leo dictamen. Sí, a Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios ditaminou por unanimidade favorablemente a proposta. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Decía que ten un nombre moi raro, entón, para aclararnos. A nosa intervención é simplemente para agradecerlle aos grupos políticos o apoio a nosa proposta e esperar que, entre todas as administracións se podan tomar medidas para actuar sobre un problema que empeza a ser moi preocupante. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras, señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Marchó la prensa, bueno. Pero igual nos están viendo por streaming. La hierba de la Pampa es una especie invasora que se ha instalado en muchos espacios de Pontevedra, extendiéndose a partir de las medianas y taludes de la autopista del Atlántico, donde fue introducida por su valor ornamental y por su firme sistema radicular que ayudaba a sujetar la tierra y controlar la erosión. Hoy día está presente en el espacio protegido de las marismas de la Xunqueira de Alba, en las márgenes del río Gafos, del Rons, del Lérez, y se puede ver prácticamente en cualquier espacio ajardinado, parque periurbano y en zonas abandonadas como solares y parcelas de cultivo abandonadas. Supone una amenaza para la flora autóctona a la que desplaza, produce efectos alérgicos por su gran producción de polen y supone un riesgo especialmente para los niños por su hoja cortante, característica que le da precisamente a la especie su nombre científico de cortaderia. Es una especie de difícil gestión, pues no basta con cortar su parte aérea para eliminarla, pues rebrota con fuerza, posee un potente sistema radicular muy difícil de eliminar y es capaz de producir hasta 10 millones de semillas cada estación, que pueden volar hasta 20 kilómetros de distancia. Por ello, su control y erradicación exige una gestión profesional y una planificación rigurosa, así como continuidad en el tiempo para evitar los rebrotes y la reinstalación de la especie. Parece muy conveniente un plan de choque que elimine la hierba de todos los espacios de gestión pública, así como una campaña informativa entre la ciudadanía para que se sepa identificarla y cómo se ha de actuar en el caso de que aparezca en alguna de sus propiedades. Igualmente, exigir métodos de lucha respetuosos con el medio ambiente, como un control riguroso con los métodos de lucha química usando herbicidas, por su posible impacto en el ecosistema y en las aguas. Comentar que en fechas pasadas a nuestro grupo han llegado por parte de vecinos de diferentes puntos de nuestro municipio varias quejas de esta problemática y de otras especies invasoras, como por ejemplo el picudo rojo que afecta a las palmeras. De hecho, en 2 ocasiones yo mismo he acompañado a nuestro portavoz, Jacobo Moreira, comprobando ambos in situ este problema en el entorno de Tafisa y también en Salcedo y en fincas próximas a la autopista. Y con respecto al picudo rojo, la palmera que se encuentra situada en el entorno de Carrefour. A todo lo expuesto anteriormente, y a modo de sugerencia a los compañeros de oposición, proponer que se añada en el punto 2 de la propuesta de resolución lo siguiente.
Ustedes ponen, emitir un bando de la alcaldía que informe sobre esta iniciativa sobre la necesidad de controlar la expansión de la especie. Y nosotros añadiríamos, y de otras igualmente invasoras de mayor presencia, incluso como, por ejemplo, la acacia negra, conocida científicamente como la melanosilón, la mimosa, etc. Y comentar en el punto 3 que dice hacer un censo de terrenos privados en los que se observa la presencia de la cortaderia y asesorar a los propietarios de su peligrosidad por la flora autóctona y cómo sobre erradicarla. Hombre, aún no sabemos si el Ayuntamiento tiene hecho el censo de los terrenos públicos propios como para hacer uno de terrenos privados. Pero bueno, que por pedir que no sea, señor Fernández. Lo que sí podría encajar mejor sería hacer un censo de las zonas de más riesgo de invasión, como podía ser la autopista, Solares, Tafisa, como dije antes, o las zonas del paso del tren. En definitiva, por todo lo anterior, el Grupo Municipal va a votar a favor de esta moción, que parece que suscitó cierta alegría. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señor Fernández González. A ver, pero eso despois, no seu segundo turno, non? Deixe falar ao señor Xunqueira, que vai a falar moi brevemente, yo prometo. Sí, moi brevemente. Señor Gómez Xunqueira. Sí, bos días a todos e a todas, incluídos os medios que nos observan por stream. Pois nada, señores do PSOE, benvidos ao bando do ecoloxismo e do respeto polo medio ambiente. Está ben, está ben. Non lles vamos a pedir que se fustiguen, pero ben puderon facer referencia a todos eses anos en que algo terán que decir os gobernos do PSOE desa infraestructura que depende do Estado pola que entrou esta planta. Ou ben, entendemos que se esquecesen de que cando vostedes desde este goberno actuaron na Illa do Cobo foron a deixar precisamente esta planta e non moitas outras que eran autóctonas, precisamente deixando ali polo que agora critican, que é o seu carácter que era bonita ou que era ornamental. Ben, esqueceremos todo iso e deixaremos pasar a moción. De todos xeitos, o que non podemos aceptar é que coas propostas pretendan paralizar a administración, marcar o ritmo do goberno e non sei eu se incluso asumir algún dos seus debates internos. Por aí sí que nos parece complicado, así que temos que anunciar o noso voto en contra. Non sabía. Está ben, como diga. Para iso intervén o portavoz. Non sei. O portavoz actual señor Fernández, ten a palabra. Eu lle agradezco ao señor Gómez Junquera a súa condescendencia, que está ben, e, bueno, pois nada, e me alegro enormemente de que o señor Beigón fose a visitar a Palmera de Carrefour con os portavoz do Partido Popular, nada máis. Yo, sencillamente, era una sugerencia para reforzar todavía más esa moción que nos parece sensata y coherente. El tema del picudo en Carrefour no es ninguna broma. Las consecuencias graves que puede acarrear esa plaga es que nos puede exterminar todas las palmeras de la ciudad y eso es bastante serio. En cualquier caso, lo que sí no consideramos que sea serio es que si en la comisión se vota a favor, pues que se cambie de voto. Normalmente cuando hay una abstención se puede pasar a favor o en contra, pero si hay a favor, yo creo que en este caso bien justifica un posicionamiento a favor de la moción de los compañeros del PSOE. Señora Beigón, eu, se me permitides, vou a facer unha proposta de consenso. Estamos hoxe nun momento... Eu, de verdade, estou moi a gusto hoxe no pleno. Porque, de verdade, se está intervindo educadamente, cada un co seu posicionamento, de verdade, incluso se retirou algún punto do orden do día. Isto é inaudito, inda que non sabemos cando acabaremos o pleno, non? Xa,
Antes de facer a proposta xa interveño, non? Entón, quero agradecer, non? Efectivamente, a atitude de todos os grupos, cada un coa súa posición, pero dunha maneira absolutamente razonable. De verdad que estou sorprendido agradablemente do comportamento. Logo, quixera facer tamén unha petición aos grupos, non? Porque creo que temos que reducir o volumen dos grupos, ou dos grupos, Jesús, dos plenos. Porque a veces están tratando temas que poden ser motivo de debate nunha comisión, de posicionamento público en prensa, pero traer absolutamente todo, a ver quen trae máis a un pleno, a mí me parece que non é procedente, non? Eu non sei se foi casualidade que a prensa se marchara, porque se aburre, porque somos excesivamente tediosos aquí neste pleno. E entón, quero facer un chamamento público a todos os grupos. Nós fixemos unha proposta desde o goberno, bueno, que se chega a proposta que se considere convinte, facer un esforzo entre todos os grupos para razonablemente que todo o mundo teña dereito a intervir nos plenos, non? O señor Domínguez facía unha referencia ao ano 95. No ano 95 non había xunta de portavoces, ni se trataban os temas da oposición. Hubo mocións que non se trataron nunca, non al mes siguiente, ni al outro, ni al outro. Estamos falando dunha época distinta. Ahora hai xunta de portavoces, se tratan os temas razonablemente, ou se hubo un grupo que meteu 5, outro que meteu 4, outro que meteu que dio a gana. Oiga, isto non pode ser. Eu creo que temos que facelo, e senón, obviamente, eu, dentro das miñas competencias e oído a xunta de portavoces, tomarei unha decisión para que os plenos sean absolutamente máis razonables. Dito isto, eu faría unha proposta de engádega. O sea, a ver, nós estamos eliminando a erva da pampa cando podemos, en fin, cando se actúa razonablemente. Estamos eliminando outras especies invasoras, todas, polo tanto, eu estaría de acordo coa aposta. Só falta unha que non está incluída. Se incluímos o eucalipto tamén como especie invasora, o Grupo Municipal, a petición do alcalde, vai a votar a favor de toda esta cuestión. Estades de acordo? Estades de acordo? No, o propoñente, sí. A ver que? Non é serio eso. Señor Fernández. Pouco serio parece. Non, eu agradezco a súa intervención, pero hai un dictamen que ademais creo que foi por unanimidade na comisión, onde todos os grupos puderon facer eso que vostede di, presentar propostas, facer engádegas, quitar cousas, poñer cousas. Bueno, hai unha votación por unanimidade, vostedes ahora deciden cambiar o sentido do voto. Eu creo que sea incluso unha falta de respeto pola propia comisión que debatiu este tema, andar cambiando agora o contido da mesma, non? Entón, bueno, se isto se hubiera presentado con máis tempo, pois podíamos falar, pero así agora de repente o alcalde presenta unha emenda. Eu, evidentemente, tampouco son un ferviente admirador dos eucaliptos, xa lle digo, que non son moi... Pero, bueno, propoñan vostedes, fagan vostedes a proposta, presenten unha moción propia, con exposición de motivos, e falamos, pero sí creo que hai unha proposta que, ademais, é que eu pensei que non ia haber nin debate, porque era por unanimidade. Eu xa nin falei da primeira vez, só para agradecerlles a súa posición. E resulta que se abre aquí un melón que non entendo moi ben. Non entendo moi ben, me vai a disculpar, nin o seu grupo político, nin entendo moi ben todo o que está pasando con esta moción. Por tanto, hai unha proposta aprobada por unanimidade e vamos a mantela. Moitas gracias. Entendo que as emendas tampouco as admite. Solo hierba de la pampa. Vale, pois entón sometémolo a votación. O asunto, votos en contra, mantemos o voto en contra. De agora, vamos. 11 abstencións, non hai abstencións. Votos a favor, somos 13, sodes 13? Estades todos, sí. 13, polo tanto, apróbase por maioría e o goberno executará esa petición coa que estamos no fondo de acordo. Ben, pasamos a... que é verdad. Punto número 10. Proposición do Grupo de Marea de Pontevedra para instar a Xunta de Goberno a facer a xestión precisa para asinar unha nova prórroga de 3 anos no contrato coa empresa concesionaria do Servicio de Lixo. O señor secretario
ten a palabra para ler o ditamen da comisión. Na comisión deste mes de Economía e Facenda, o asunto determinouse desfavorablemente cos votos a favor dos señores concelleiros do Grupo de Marea Pontevedra e os votos en contra dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, un minuto nada máis. A moción de Marea preséntase desde o compromiso co rescate dos servizos básicos externalizados e desde a responsabilidade. En suño deste 2017 vence a concesión da recollida do lixo un contrato con Cespa Ferrovial que tivo xa dúas prórrogas de 3 anos en 2011 e en 2014. A denominada Lei de Grandes Cidades concede a Xunta de Goberno Local de concellos como o noso as atribucións en materia de contratacións e de concesións. Esa atribución se a fixo valer o Goberno do Concello no caso da concesión do Servizo de Abastecemento de Auga e Saneamento que rematou o 28 de febreiro deste ano tras 20 anos dunha vixencia que ao BNG daquela na oposición lle parecía excesiva en 1997. Agora, en cambio, os pregos de licitación do novo contrato de auga van establecer esa mesma duración, limitando en extremo a capacidade de manobra nese terreo de ata 5 novas corporacións municipais. Ante a posibilidade de que iso sexa o que a Xunta de Goberno está valorando para a concesión da recollida do lixo, preferimos, como mal menor, ir a unha terceira prórroga de duración similar ás dúas anteriores, adiando a decisión definitiva para 2020. Isto tería a dupla vantaxe de que a Xunta de Goberno non renunciaría neste momento ás súas prerrogativas, as que lle concede esa Lei de Grandes Cidades, e a SEMADE non estaría dificultando ata convertelo en case inviable o rescate do servicio que puidesen querer afrontar novas maiorías que poidan sair no seo da Corporación Municipal a partir das eleccións de 2019. Moitas gracias. Grazas, señor Rei. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente, no pleno do mes de xullo de 2016, os compañeiros de Marea Pontevedra presentaron unha moción instando a remunicipalización do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos. E os socialistas votamos a favor. En coherencia con aquel voto, e porque creemos que é o momento de valorar a eficacia, a eficiencia e o custo de ter os servicios privatizados, nós imos a manter a nosa posición e, por lo tanto, non nos queda máis remedio que votar en contra desta moción de Marea de Pontevedra que entra en clara contradición, ao noso parecer, coa que eles mesmos presentaron fai 9 meses, non? Porque postulan nada menos que prorrogar durante 3 anos máis un contrato de servicio privatizado que fai 9 meses os compañeros pretendían que se procedese a iniciar o proceso de remunicipalización. Se poden facer piruetas semánticas, incluso políticas, pero a coherencia hai que demostrarla con feitos, non? É verdad que escoitei atentamente a súa intervención agora buscando unha clave que me permitira cambiar de postura, pero non a topo, non? Me parece unha argumentación absolutamente rocambolesca e créanme que non o digo ni con ironía ni con mala leche, señor Rei, pero creo que hoxe non está tendo un día moi afortunado neste pleno, non? Nós votaremos en contra desta moción por coherencia. Muchas gracias, señor Fernández. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Muy buenos días. La moción de Marea habla de que en julio del 16 presentaron una moción instando a la Junta de Gobierno a resolver el contrato en su fecha de finalización y a estudiar en el tiempo intermedio la viabilidad de rescatar la gestión del servicio con el propósito de asumirla directamente. Claro, por eso ahora lo que piden es que se prorrogue el contrato. Yo, francamente, no lo entiendo, señor Rey. Como no quieren privatizar, piden que se privatice. Yo necesito que me lo explique, perdone, pero me confieso incapaz de entender esta nueva política mareante. Es totalmente contradictorio. Yo creo que esto es todo un hallazgo en el pensamiento político actual. Decir que están ustedes en contra de la privatización, pero piden que se siga privatizando un contrato. Esta moción, además, como dicen ustedes, vino en julio, vino antes, vino en mayo del 16, la retiraron, vino el 1 de julio a pleno, la retiraron, vino el 8 de julio a pleno diciendo que la llevarían en agosto
la retiraron, en agosto no la llevaron, finalmente la llevaron en septiembre. Esto todo fue un cambalache lo que han hecho ustedes. Y al final, pues, usted hablaba, señor Rey, salud, señor Rey, que decía que en el 99, en tempo de desconto, decía, da alcaldía de Juan Luis Pedrosa, Concello asinou con CESPA, filial de Ferrovial, un contrato para xestión en réxime de concesión administrativa do Servicio de Recollida de Lixo. Logo engade, hai un amplio consenso en que, dende posicións progresistas e de aposta polo público, as necesidades básicas non deben estar en mans de empresas privadas que antepoñen os intereses dos seus propietarios accionistas aos intereses da veciñanza e accionistas aos intereses da veciñanza. E ao final propoñen instar a Xunta de Goberno do Concello a facer o seu compromiso de non renovar o contrato de concesión administrativa do Servizo de Recollida de Lixo cando en 2017 remata a súa vixencia. Isto foi aprobado e agora vostede se contradice e pide que se prorrogue. Ten que vostede que explicar esta total contradición, señor Rei. Vostede falaba incluso de Hamlet, de Shakespeare, naquela intervención, decía, Shakespeare en Hamlet fala de que algo cheira a podre en Dinamarca, e debía ser polo liso tamén. Pois creo que aquí algo cheira mal, señor Rei, porque vostedes se están contradicindo. Esa moción, insisto, saiu aprobada e o goberno dirixido polo alcalde, ou o alcalde dirixido polo goberno, xa non sei como funciona isto, teria que cumprila. E non a cumpriu. A día de hoxe non ten cumprido nada, porque outro punto que había nesa moción era instar a Xunta de Goberno a trasladar ao Pleno a proposta para a aprobación do cambio da xestión indirecta dese servicio, consecuentemente, para a súa asunción polo propio Concello de xeito directo tente 2017 en diante. Acordo aprobado polo Pleno, acordo que, como outros máis, non se cumple, aquí non pasa nada, non se cumplen os acordos ao Pleno, e vostede, inda por riba, se contradí co acordo que propuso vostede que saliu aprobado. Eu xa non entendo nada, señor Rei, xa non entendo nada. Aquí o que ocurriu é que, non sei, igual me equivoco un pouco, pero eu xuraría, señor Rei, que vostedes nos están tomando o pelo. Sospeito eso, porque totalmente contradictorio. O que ocurriu é que se adoptou este acordo, non se está cumplindo, e vostedes avalan non só que non se cumpla, sino que se faga todo o contrario. E realmente, señor Rei, eu creo que a Marea aquí o que está facendo, en vez de exixir que se cumpla un acordo plenario, o que están facendo vostedes é poñerlle unha alfombra ao BNG para que o incumpla, pero o máis gracioso de todo isto é que nos pretenden convencer de que vostedes queren todo o contrario, queren que se remunicipalice. Non encaixan unha cousa coa outra. E vostedes, señor Rei, están facendo e cumplindo todo un récord en política en tan pouco tempo. Récord de contradicións. No tempo que levan aquí xa se contradiciron en 20.000 cousas. Primeiro, estaban en contra da casta, dos políticos de toda a vida. O primeiro que fixeron ao entrar no Concello de Pontevedra foi pedir dedicacións exclusivas para ustedes, máis cartos para grupos municipales, personal de confianza. Esa foi a súa primeira reivindicación. Ahora piden que se prorrogue un contrato a favor desas empresas, grandes empresas, eses accionistas que vostedes tanto critican. Creo que o lógico é pedir que non se prorrogue o contrato. E se realmente creen na municipalización, pois hai que municipalizarlo. Por qué? Porque neste caso está claro. Vostede está pedindo que se prorrogue un contrato para que os veciños de Pontevedra sigan pagando a unha empresa por usar uns camións que xa son do Concello. Isto é o que está pasando. A maquinaria de CESPA xa está amortizada, está pagada polos pontevedreses. A CESPA nos está cobrando por usar uns camións que xa son do Concello e vostede pide que isto continúe 3 anos máis. Pois terá vostede que explicalo. Terá vostede que explicalo, señor Rei. Se vostede se pon do lado, vostede, as Mareas de Podemos e todo o conglomerado que hai aí dentro, se poñen do lado das grandes empresas regalándolles 3 anos máis para que presten ese servicio de recollida, pois teña vostede claro que o que está facendo é condenar durante 3 anos máis aos veciños de Pontevedra a que sigamos pagando a unha empresa por usar uns camións e maquinaria que xa son propiedade do Concello. Isto é o que está pasando. Eu me pregunto se isto saben os seus compañeiros de asamblea, de partido, de todo o que teñen vostedes montado. Non sei se vostede explicou a xente do común todo o que está defendendo aquí neste pleno. Esas clases agredidas, que parece que se lles agrede máis con esta proposta que vostedes están facendo aquí. E todo isto, como di vostede, en tempo de desconto, señor Rei, que tanto criticaba no seu momento. E, ademais, despois de ter asinados os que vostede chamou os orzamentos que asinaría Donald Trump. Os asinou vostede.
e agora está pedindo que se prorrogue un contrato a unha empresa privada do grupo Ferrovial que tanto critican, e vostede é unha adalice todo isto. Eu vexo que, mire, todos os profetas que como vostedes viñan aquí a renovar a política, a limpiar as institucións, a entregar o goberno ao pobo, a deixar de regalar cartos públicos ás grandes empresas, pois agora o que están facendo é limpar, blanquear, darlle lustre a política e as manchas do BNG. É o que están facendo vostedes. Utilizan a vasoira, pero non para barrer políticos de toda a vida, non. Vostedes queren ser políticos tamén de toda a vida, están barrendo pois todas as manchas que deixo BNG polo camiño. Neso se convertiron vostedes. E vostedes quixeron engañar os veciños de Pontevedra, e xa lle digo, tardaron menos de 2 anos en mostrar quenes son realmente. Eu creo que son telepredicadores que digan unha cousa e fan a contraria. Isto se está demostrando, insisto, en tempo récord. En tempo récord. En menos de 2 anos xa vostedes se quitaron a careta. Están defraudando a confianza e a boa fe de xente, personas que confiaron realmente nos seus postulados, pero realmente é sangrante cando ali esta moción non podía creer o que estaba lendo. O que estaba lendo. Porque, ademais de incumprir un acordo plenario, vostedes se están contradicindo con todo o que defenderon. E coa agravante de que, precisamente, neste contrato, a maquinaria, gran parte da maquinaria, prácticamente toda, que está usando CESPA, xa está pagada. E vai nos cobrar por seguir usando esa maquinaria, cando xa é nosa. Neste caso sí que procede a remunicipalización, por lo tanto, creo que non procede nin a prórroga, porque estamos listos, non habería ningún problema en asumir este contrato. Cousa diferente é o contrato da xestión da auga, da depuradora, porque é un contrato máis complicado e no que hai que facer unha serie de investimentos que eu creo que o convinto e eu que defendemos que os investimentos os faga a empresa. Por iso, nese caso, non estamos a favor da remunicipalización, pero no caso do lixo, pois non hai ningún problema. Hai uns anos o concelleiro do goberno decía que había que comprar nova maquinaria e falábamos no ano 2011 hai que comprar nova maquinaria, senón non se pode prestar o servicio. Non se fixo nada, a mellor se comprou 2 camións, pero estamos no 2017, seguimos funcionando coa mesma maquinaria e os servicios se sigue prestando igual, co cual se demostra que podíamos funcionar con maquinaria que xa é nosa dende hai varios anos. Por lo tanto, señor Rei, nos imos votar en contra desta moción. Entendo que vostede tamén debería votar en contra desta moción se fose coherente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Eu non iba a intervir porque xa dixemos en comisión e temos o sentido de voto da comisión. Ahora, o que salgo aquí, digamos, sorprendido é dese discurso que nos acaba de soltar o señor Moreira. Home, que ese discurso yo manden e entón xa o teñan escrito para decirlo en Coruña ou decirlo en Santiago ou en Ferrol, ten certa coherencia, pero vilo a decir aquí, creo que pasouse un pouquiño de frenada con ese discurso. Realmente, claro, eso tería moito máis sentido decirlo ali, porque efectivamente, bueno, teñen un discurso, engañaron a los ciudadanos, pero realmente vir con ese discurso aquí parece que non ten moito encaixe. Non, mire, nós, a respecto deste tema, vamos a exercer as nosas competencias e seguiremos exercendo, que é o que agardan os ciudadanos de nós. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, agora creo que vou necesitar algo máis de un minuto para explicarme. En primeiro lugar, quería falar do que dixo Agustín Fernández, o coherente, que non hai que remontarse moi atrás para ver como vostede mesmo sacaba a licitación a concesión das piscinas de Campolongo e máis a do centro lúdico da Parda. Este último, por certo, de financiamento únicamente público, conveniado polo Concello coa Xunta de Galicia e cun magnífico proxecto dun magnífico estudo de arquitectos aprobado que as obras en construción iniciadas nas que se gastaron máis de €500.000. Iso no mandato anterior, pero nos 18 anos da era Lores, en 12 gobernaron vostedes xuntos e non se teñen noticias neste Concello dun só impulso remunicipalizador do seu partido. Acórdanse agora, varias décadas despois, de que queren apoiar rescates. E respecto do que dicía o señor Moreira, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, eu insisto, está perfectamente claro na exposición de motivos da nosa moción. A lei
57/2003 de 16 de decembro, unha lei aprobada durante a maioría absoluta do señor José María Aznar, de medidas para a modernización do goberno local, que modificou a Lei 7/1985 de 2 de abril. Entre os seus engadidos, no título 10, de réxime de organización dos municipios de gran poboación, inclúe no seu ámbito de aplicación as capitais de provincia, é dicir, tamén Pontevedra, e no artigo 127, entre as atribucións da Xunta de Goberno Local, establece as contratacións e concesións. Este grupo municipal fixo o intento e contou co apoio de outros grupos de que se fose este ano xa a remunicipalización do servizo. Como iso é unha prerrogativa do grupo de goberno e o grupo de goberno non o pensa facer, a nos parécenos que é máis apropiado adiar esa decisión, tomando como precedente as prórrogas que se fixeron no ano 11 e no ano 14 e ir a unha nova prórroga que nos sitúe no ano 20, confiando en que no ano 19 se dea unha nova maioría nesta corporación. Aquí o que está claro é que hai moitos cranios rosa porriño, que é o granito menos poroso de todos. E aínda sabendo que non hai peor sordo que o que non quere oír, eu vou repetir aquí os argumentos resumidos en 4 puntos, especialmente con todo o agarimo para eses cráneos rosa porriño. Primeiro, Marea Pontevedra estivo, está e seguirá estando polo rescate dos servizos básicos para a súa xestión pública. Segundo, unha concesión a 20 anos entorpece o rescate das concesións extraordinariamente. Terceiro, unha prórroga por 3 anos, como as dúas precedentes e habendo marxe, adía a posibilidade do rescate a 2020. E cuarto, antes, en 2019, haberá eleccións que poden ofrecer como resultado unha nova maioría neste Concello. Ás veces, a distancia máis curta entre dous puntos non é a liña recta. E xa finalmente, por alusións, porque xa non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que o portavoz do Partido Popular se refire a nós, eu quería contar o contiño do señor deputadiño, que ten como protagonista alguén que ocupaba un escano na Cámara Legislativa Galega que se disolveu no verán de 2016. Os señores deputados tiñan ata o día 5 de agosto dedicación exclusiva máis salario e ata o día 31 de agosto tiñan cotización exclusiva máis non salario. Ese 31 de agosto teñen o diputado protagonista do contiño, do señor deputadiño, presentou neste Concello escrito pedindo dedicación exclusiva. Ese mesmo 31 de agosto a Alcaldía publicou un decreto concedéndolle esa dedicación exclusiva con efectos desde o 1 de setembro, desde o día seguinte. É dicir, que o protagonista do contiño no canto de crer no INEM, para el as institucións son a súa esencia de colocación máis fiable. E resta engadir que ese protagonista do contiño se chama Jacobo Moreira e entrou por terceira vez na pedrea, porque lle tocou a pedrea no Parlamento de Galicia por terceira vez consecutiva. Moitas grazas, señor Rei. Ten pedida a palabra Agustín Fernández. Entón, un segundiño. Pecho o meu. Gracias. Basta que o señor alcalde fale de Botalante para que todo se esnaquice. De repente, acabouse o tempo e chegou o temporal. Bueno, a ver, centrándonos na segunda liña argumentativa do señor Rei e esquecéndonos da parte de barro e de fango. A min, señor Rei, me parece que a súa argumentación é ben pobre. Porque si para defender un posicionamento que pode ser máis ou menos aceptable ten que rebaixarse a atacar o pasado de outros, o pasado que vostede tamén manipula según lle convén, eu entendo que a mellor palabra non é manipulación, é simplemente descoñecemento da realidade,
Pois se ese é o seu argumento, ben pobre é ese argumento, porque moito crédito non se lle pode dar. É dicir, vostede limítase a repetir un argumentario que é difícil de entender. É moi difícil de entender. E se vostede se escoitase, eu non sei se se pondría color rosa porriño, pero algo colorado sí que se pondría. Se se escoitase, se pondría colorado. E se este mismo argumento yo escoitase vostede a algún outro grupo deste Concello defendendo o que vostede está defendendo, estou seguro de que vostede estaría o criticando incluso con máis acritude da crítica que fixo hoxe, e que eu entendo que é porque evidentemente debe sentirse bastante incómodo. Eu entendo, é dicir, os gobernos de coalición son así. Hai momentos de incomodidade. Hai momentos de incomodidade. Pero hai que asumilos, é así. Para conseguir algo, hai que dar algo a cambio. Eso é así. Eso é política, ainda que vostede se crea que non é clase política. Home, hoxe está vostede aterrizando na clase política. Está aterrizando moito na clase política, sobre todo con argumentos que en algúns casos espero que sean pola pura ignorancia e non por un ánimo descalificador. Ningún argumento deu vostede consistente para explicar ese cambio de opinión. Pero, evidentemente, vostedes, como forza política autónoma, teñen todo o dereito do mundo a cambiar de opinión, como cambiou fai un momento BNG en outro tema que estaba dictaminado, e non pasa nada. Son cousas da política. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Moreira. Gracias, señora presidenta. Señor Rei, eu sinceramente sigo sin entender os motivos deste cambio de opinión. Un tema tan transcendente, creo que é unha columna vertebral no seu argumentario, non? A remunicipalización de servicios. E vostede, precisamente, noutra intervención deste mesmo pleno, decía que cando a Marea toma unha decisión non muda de criterio. E vostede no ano pasado, nunha moción que andivera un pasito para adelante e outro pasito para atrás, porque veu hasta 4 ou 5 plenos, e ao final o trouxeron e saiu aprobada, vostede falaba deso, dicía, Shakespeare en Hamlet fala de que algo cheira a podre en Dinamarca e debía de ser polo lixo tamén. Explíquenos vostede que é o que cheira a podre ahora neste cambio de opinión. Creo que ten que explicar vostede. E vostede falaballe o BNG, recordándolle o que decían os seus compañeros de Marín, onde tamén fixeron esta proposta, decille vostede, apúntense a que a prórroga que concederon en solitario e vence o 9 de xuño de 2017 sexa a última e aposten por ir á remunicipalización do servicio a partir desa data. Se así o fan, ofrecémoslle a maioría absoluta para seren vostedes mesmos e coa nosa proposición teñen a oportunidade de seren coherentes, mira vostede quen fala ser coherente, rescatando servizos básicos de mans de empresas privadas que, ademais, son grandes corporacións de fora. E agora está pedindo usted que se lle dé 3 anos máis para seguir gañando cartos, como din vostedes, a costa dos veciños de Pontevedra, inda por riba co agravante de que utilizando maquinaria que do Concello de Pontevedra. Entón, sigo esperando, perdóneme a miña ignorancia, o mellor non son capaz de entender o novo argot da xente do común, das clases agredidas, e igual isto é un problema sistémico, non o sei, pero vostede debería aclarar este cambio de postura porque creo que é un tema realmente trascendente. Eu o que quero que me explique é que hai detrás de todo isto, porque parece ser que vostede lle ofrecía ao goberno, se apoiaba a remunicipalización, darlle unha maioría absoluta, creo que lle está dando, precisamente favorecendo as grandes empresas, precisamente todo o contrario do que vostede decía. Por tanto, gustaría meter un hilo argumental razonado e razonable que nos poida convencer de que realmente aquí o que estamos equivocados somos nós e o que está o iluminado aquí é vostede. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Luís Rei. Bueno, ahora sí que xa nada máis que medio minuto. Parece que é moi difícil de entender, pero vexo meridianamente claro, non? Non é o mesmo facer que unha concesión remate dentro de 3 anos
contando con que se dean novas maiorías no seo desta corporación e que se poida ir a unha solución definitiva de rescate dun servizo externalizado, dun servizo básico, non é o mesmo iso que, como está na man do goberno, iren a unha nova concesión por 20 anos que dificultará moitísimo non só o rescate dese servizo no ano 20, senón para 5 novas corporacións municipais deste Concello. Entón, como mal menor, nos parece máis positivo neste momento darnos un prazo, unha marxe e ir en 2020 a resolver este problema. No, xa está, xa está. Pois moitas grazas, señor Rei Núñez. Sometemos o asunto á votación, entón, votos en contra da proposta de Marea. 8, 3, 11, 7, 21, máis ou menos. 21. 11, 12, 15 e 7, 22. Vale, si estamos todos así. E votos abstencións, ningunha, votos a favor, 2, rexeitase pola maioría da corporación. Bueno, o punto seguinte, que é un punto de Ciudadanos, solicita a súa retirada, que aceitamos. Pasamos ao punto número 12, que tamén hai que ratificar a urxencia, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o aceptamento posto en valor da Rúa da Torre a súa contorna. Os portavoces aceptan a urxencia? Sí. Por lo tanto, ten a palabra o señor Abal González. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, esta, moi brevemente, esta é unha moción que trouxemos hoxe aquí, como prometemos no anterior pleno. Cecais por non ter eu os reflexos da mellor de facer unha emenda in voce á anterior moción que presentou o Grupo Socialista sobre as diferentes rúas e obras, rúas e a contorna do barrio do Burgo. Bueno, pois, para cumprir cos veciños, traemos hoxe aquí esta moción, que se lle adianto que está ben redactada, que a Rúa da Torre arranca en Juan Bautista Andrade, a parroquia do Lérez chega hasta o río Lérez, e, bueno, o que buscamos aquí é non deixar a todos os veciños desta rúa, que é unha rúa que é bastante larga, que esta rúa, os veciños de toda esta rúa tamén se vexan beneficiados por ese acordo plenario que alcanzamos no anterior pleno. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Abal. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, é difícil de entender o desta moción, pero xa é máis difícil de entender que non saiba cal son as parroquias e os barrios desta cidade. Unha cousa é o barrio do Burgo e outra a parroquia de Lérez, vale? Sinxelamente. De todos xeitos, a ver, hai uns meses propuxeron vostedes nos orzamentos que ahora temos que retirásemos fondos de obras urbanas. No anterior pleno querían que con eses fondos que vostedes querían que retirásemos asumísemos o que lle corresponde á Xunta de Galiza. E agora veñen con outra ocorrencia que é a Rúa da Torre. Mañán ou no seguinte pleno, pois lles ocurrirá, eu que sei, que arranxemos a Avenida de Compostela ou a Ponte da Barca. Non se goberna con ocorrencias, vale? Non se pode facer, non é ese o xeito. Por lo tanto, o noso voto vai ser negativo. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Abel González, ten a palabra. Ben, esta parte da rúa, efectivamente, está no barrio do Burgo, señor Demetrio. Como digo, como a Avenida Compostela, onde arranca, onde termina. Porque termina na beira do Lérez, a Rúa da Torre, igual. Miren, se vostedes aquí votaron en contra de que se arranxe, de se destinen fondos aos veciños de Mollabao, de que se destine fondos aos veciños do Burgo, de que destine fondos... Se vostedes aquí votaron en contra de que se arranxen todas esas obras. Nós non votamos en contra de que esas obras non se fixeran. Nós queremos que se fagan todas as obras, nós queremos que vostedes organicen ben, nós queremos que vostedes invirtan o superávit.
que invirtan o superávit en inversión financieramente sostible. Poden facelo, esperemos que o fagan, porque deixando o remanente como acaba de deixar o señor Raimundo, vai ser prácticamente a única vía para poder acometer estas obras. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Abal. Sométese entón o asunto á votación. Votos en contra da proposta do señor Abal Torres. 11. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 13. 12. 13. 14. Él se retira. Por cortesía, está. Falta Luis. Pues nada, pues como eu conto. 7 menos un 6, un 8. Vais a repetir. Falta Luis. Bueno, entonces son 7, 3, 10, un 11, un 12, ¿no? A ver. 7. ¿Cómo 6? Está él ahora. Ala, vaite outros. Dice que como se fai Luis, xa está compensado, entón non sabe... No, pero que nos faltanos un. Tú non votas. Se iba a retirar abajo. Para compensar a falta de Carmen. Pero como non está Luis, din que xa compensa. Pero cantos somos nós? Si falta Carmen, somos 11. Poso de 7, 3, 10, un 11 e ela 12. Hostia. Pero non retirastes un, estades 12 e nós somos 11. No, pero se retira un da oposición. Xa o sei. Pero canto é a oposición? Son 13. Hostia, estamos parvos aquí. Están 12 e nós estamos 11. Pero eu pensei que querían que non se aprobara e que tiñan que ser... Claro, non é compensar unha persona porque non está. Vale. Bueno, pois entón apróbase por maioría de 12 contra 11 e xa está. É que non entendín ben o chollo. Porque como a cousa está complicada, pois digo, igual presentou e non quere que se aprobe. Eu que sei. Cosas veremos. Día 12. Punto 13. Proposición do Grupo Municipal do PSD da PSOE sobre eficiencia enerxética nos edificios e instalacións do Concello e instando a asinar o pacto dos alcaldes para o clima e a enerxía. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Pois a Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servizos ditaminou a presente proposición favorablemente coa abstención de Marea Pontevedra. Ten a palabra o señor Iván Puentes. Sí, moitas gracias. Boa tarde xa a todos e a todas. Brevemente, efectivamente, a moción foi aprobada na comisión e o único que pedimos son 7 cuestións que están xa enumeradas, que coñecen todos os grupos políticos e que teñen que ver coa aposta do Concello de Pontevedra a prol da enerxía renovable. Unha delas, ademais, xa foi posta en marcha despois de que o Grupo Socialista presentase a moción, co cal agradecemos a atención do Goberno Municipal a esta petición, que é a de contratar o suministro eléctrico dos edificios municipais con empresas que garantan que a enerxía que suministran provén 100% de fontes renovables. Os restos están pendentes de cumprimento, pero espero que se podan cumprir ao longo do tempo. Nada máis e pedir novamente o voto favorable. Moitas grazas, señor Puentes. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, en todo caso, para explicar o voto, decir que son as cousas que estamos facendo. Por tanto, máis timorata a moción que é o que estamos facendo, porque xa toda a enerxía que vamos a contratar se pide que sea toda renovable e non que sea progresiva. Primeira cuestión. E segunda cuestión, que xa o alcalde asinou cando se constituiu o Pacto polo Clima en París con Madame Hidalgo e cun escollido grupo de representantes a nivel mundial. Por tanto, chega un poquinho tarde. Nada máis e moitas gracias.
Bueno, sometemos o asunto a votación, non? Se non hai máis intervencións, votos en contra da moción? Ninguna, abstencións? Ninguna, votos a favor? Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 14, ratificación da urxencia tamén, se non hai ningún problema, dase por aprobada por todos os grupos, anote o señor secretario. Aprobación da proposición do Grupo Municipal María Pontevedra para converter a Plaza de Abastos no referente da actividade económica da zona monumental. O señor secretario non ten a palabra porque ten a palabra quen ma pida o señor Rei Núñez. Sí. Bueno, esta moción registrámola en novembro inicialmente, pero optamos por aparcala ata que o novo regulamento do mercado tivese luz verde, cousa que tivo nesta sesión. Moitos pensábamos que a reactivación da praza quedaba encarreirada tras a construción do novo edificio entre os anos 1999 e 2003, cuns investimentos de 8,5 millóns de euros. Pero o mercado, lonxe destes pronósticos, seguiu esmorecendo, o que se traduciu en postos valeiros, en caída no número de clientes e na facturación, en un orzamento cada vez máis cativo. Nós queremos crer que o mercado pode recuperar o seu papel como foco de actividade fundamental, axudando a que toda a zona monumental recupere folgos e brío. Ese é o sentido das medidas que se propoñen nesta moción no plano organizativo, de mellora dos servizos e de maior profesionalización do sector. Están no texto, mas por resumir destacaría a busca dunha ampliación de horarios, a atención aos novos hábitos de consumo e un esforzo por facilitar o acceso, ofrecendo bonos de aparcadoiro para os clientes que fagan compras na praza. Espero que a nosa proposición mereza o apoio dos demais grupos e supoño que isto agradeceríamos todos, tamén as praceiras e tamén os cidadáns de Pontevedra. Moitas gracias. Grazas, señor Rei Núñez. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias. Nosotros tenemos claro que el mercado necesita un vuelco para ponerlo en valor, un plan integral, no acciones aisladas en las que se invierte nuestro dinero al tuntún con flacos o ningún resultado. Esta es una moción tipo brainstorming, una lluvia de ideas. Podemos estar de acuerdo con algunas, es más, alguna de ellas la llevamos en nuestro programa electoral, faltan muchas y con otras no estamos de acuerdo. Por cierto, creo que las placeras tampoco, pero si se han sentado con ellas estoy seguro de que eso ya lo saben. Aún así, en este caso en concreto es más lo que nos une que lo que nos separa y Ciudadanos vota a favor o en contra de las mociones por su contenido, no por las siglas que la presentan o por acuerdos políticos. Votamos solo pensando en mejorar nuestra ciudad y por eso estamos a favor absolutamente de mejorar los servicios y profesionalizar y fidelizar el sector. Creemos que esta moción es un buen punto de partida. Moitas grazas, señora Rei. Señora Castro Rei tamén ten a palabra. Si, nos imos votar tamén a favor desta moción. Entendemos que a situación que presenta a praza é decadente neste momento. Na anterior legislatura encargouse unha auditoría técnica, a cal foi concluinte. O mercado debe funcionar con mentalidade comercial do século XXI, recalcou. Nas súas conclusións destácase con carácter principal algunhas mellorías entre as que se encontran as que se solicitan nesta moción. Somos conscientes de que xa se fan medidas de dinamización da mesma, como a sétima feira, medidas que aplaudimos por a boa aceptación que están tenendo entre os cidadáns e as cidadás, pero aspiramos a ter un mercado cuxa afluencia sea similar ao de Villagarcía ou o de Santiago de Compostela, onde cada fin de semana non cabe ningún alfiler. Grazas, señora Castro Rei. E ten a palabra o señor Martín González. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, antes de nada quería comenzar mi intervención. Señor alcalde, le pido por favor que le conteste ya a Luis Rey. No puede ser que vengamos pleno tras pleno a una petición de mano. No lo tenga usted al pobre en este estado. Y ya ahora, en relación con la moción, quería disculparme con los que nos están viendo en streaming, dada la baja afluencia que hay aquí hoy en el teatro, porque nuevamente Marea copia Pontevedra,
se hace eco de mociones ya presentadas en los plenos, descubre las instalaciones del mercado. Por cierto, creo que mienten en la propia exposición de motivos, porque hoy mismo he hablado con las dos asociaciones de la plaza, representantes de todas las placeras, y ninguna conoce al señor Urrey. Creo que no lo han visto ni siquiera en fotografía. O sea, no ha ido por el mercado. Dice que la presentó en noviembre del año pasado. Bueno, yo quiero recordarle al señor Luis Rey que cuando él ni siquiera era concejal en el Ayuntamiento de Pontevedra, el señor Jacobo Moreira y el Partido Popular de Pontevedra ya bajábamos por la calle Don Gonzalo, continuábamos por César Buente, cosa que usted no hizo, usted solo se paró en la esquina de Don Gonzalo, y bajamos a la plaza y ya apuntó el señor Moreira que quería que el centro histórico, el mercado, fuese el gran pulmón. Era la continuación de la mina de oro. Ustedes llegan aquí a Pontevedra y nos quieren descubrir los problemas que tiene Pontevedra, claro. Por cierto, también quería decirle, ahora entiendo su actitud de petición de mano constante, pleno tras pleno, claro. Para no contradecir lo que le dice su programa electoral y lo que usted pide en los pasillos y no se atreve a reconocer aquí delante de todo el mundo en el pleno. Porque es incompatible con lo que dice su programa electoral. Léalo en la página 7. Y en relación con el partido de gobierno, tenemos una concejalía de promoción económica que lleva trabajando un tiempo, pero que lo único que ha introducido en el mercado, a la vista de los resultados, porque el mercado, el estado actual ya lo estamos viendo, hoy se aprueba un reglamento, hoy empieza una nueva batalla con el mercado de Pontevedra, señora Anabel Gulías, y he de decir que usted lo que ha introducido en el mercado hasta ahora ha sido show cookings, food lab market y capital shopping. Todo en honor a Galicia y a los mercados gallegos. Sí, el capital shopping se introdujo de manos de usted en el mercado, entregando, acompañado del señor Vicente García Lejísima, de chapas y de recetarios para impulsar el mercado en Pontevedra. Decir que todo lo han hecho a golpe de subvenciones, sea de los fondos FEDER, sea de las consejerías de la Xunta de Galicia, y actualmente decirle al señor Luis Rey, que nos viene a descubrir hoy los males de la plaza, decirle a Luis Rey que ya la Xunta de Galicia dispone de una dotación económica de 20 millones de euros de mercados excedentes, los cuales ya el Ayuntamiento de Pontevedra ya se ha aprovechado o ha hecho la gestión que ha sido con la cual se ha realizado aquí el centro Ganapán en el mercado. Finalizo ya mi intervención diciendo también que en su programa electoral el mercado de abastos yo no lo he encontrado, aunque sí aparece la palabra mercado en dos ocasiones. Una es para hacer un mercado en las parroquias con productos, no sé qué, en las huertas de los parroquianos, al que ustedes también le llaman Open Market, en coalición con el BNG, y también creen crear un mercado de segunda mano de componentes electrónicos que son piezas antiguas de modding, también en acorde con el apoyo a Galicia y en acorde con lo que dicen los postulados del Bloque Nacionalista Galego. En fin, señorita Anabel Gulías, señor Lores, hoy se puede dar una nueva oportunidad a que nuestro mercado reflote, que sea realmente el pulmón económico de nuestro casco histórico, y con un nuevo reglamento y con las ayudas de la Xunta de Galicia podremos tener el mercado que Pontevedra merece. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Martín. Señora Gulías, ten a palabra. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, eu quixera manifestarlle, sobre todo o Grupo de Marea, o decepcionante que a moción e a presentación da mesma neste pleno. E é decepcionante por dúas cuestións básicas. A primeira, porque dende o minuto 1, xa en novembro, cando a presentaron por primeira vez, ofrecinme a falala e a tratala porque creía que unha moción deste estilo podería ser beneficiosa para a Praza de Abastos. Mesmo entendía que, se o tivéramos falado, hoxe poderíamos falar dunha aprobación casi por unanimidade. Digo tamén que é decepcionante cando vostedes presentan aquí esta moción
moción para rescatar o mercado de abastos e fai uns segundos acábanse de abster na propia votación do regulamento. Por certo, abstención que tamén tivo lugar na primeira vez que se trouxo este regulamento a debate, daquela o mercado importábanos a todos, pero entre todos retrasamos esa votación un mes máis. É curioso, non? Dicía que me chama moita atención esta presentación desta moción porque poderíamos aportar bastantes cousas a un proxecto xa iniciado. Vostede, na súa propia moción, fala, e aquí tamén se escoitou, entonces sirva tamén isto para argumentario dos demais grupos, que tampouco existe un plan estratégico de reestructuración e dinamizador da praza. Por facermos un balance, nestes 2 anos fixemos un regulamento a pesar de algúns grupos. Por certo, aproveito para agradecerlle expresamente o voto a favor do Partido Socialista. Paralelamente con este proxecto de regulamento, fixemos un proxecto en consonancia para unha habilitación da planta superior do mercado de abastos. Por certo, si en inglés é o bo que ten saber idiomas galego, español e inglés. Entendo que vostedes tamén poden dicir o mesmo. A parte de todo isto, captamos fondos, sí, captamos fondos da DUSI, da propia Xunta de Galicia. Recorda vostede que me dicía que iba a falar conmigo para solicitar unha subvención da Xunta de Galicia que lle dixen que xa estaba solicitada? E vostede díxome, non está, que non saliron aínda. Tiveñe que mandar a carátula por WhatsApp para facerlle ver que xa estábamos nese punto. A parte destas cuestións, fomos introducindo cuestións periódicas e probas de actividade para saber se estas novas medidas iban a funcionar. Lamento que non as coñeza todas, lamento non velos en 7ª feira. E aparte de todo isto, para intentar acelerar o proceso, intentamos facer un traslado da lonxa á parte de abaixo do mercado, verdade? E a poñer un enreixado para favorecer a amplitude de horario comercial. Saben o que votaron todos os grupos políticos na modificación de crédito que iba con estas actividades? Que non. Pero agora veñen a dicir que todos e todas están moi interesadas na praza e que todos estamos pola praza e que todos imos a facer algo máis que fotos ao mercado, onde lle informo que, por certo, me decían que andaba perdido, os baños están a fondo, o fondo están os baños, cando se saca a foto, os do fondo son os baños. Digo para que non as busque. Sí, porque andaba perdido por aí. A parte de toda esta cuestión, xa meténdonos no tema da moción, gustaríame explicarlle por que lle votamos en contra. Vostedes falan de crear unha xerencia executiva da dirección da Praza de Abastos. Isto, permítanme dicirlle que é unha figura recurrente naquelas prazas de abastos que están privatizadas. Polo tanto, entendemos que con unha administradora de mercados recollida na RPT e tamén con uns cambios que se van a facer dentro da propia estructura municipal, verdade? Con unha xefatura encargada de mercados e tamén co traballo da área de promoción económica, pois poderemos suplir esta figura. Tamén falaba vostede de ampliación de horario comercial. Se tivéramos falado, diríalle que estábamos con este proxecto e co tema do enreixado, polo tanto, sería pertinente que tiveran votado a favor cando se trouxo. Tamén lle diría que a maior parte de cuestións que plantexan son de iniciativa privada e, se queren, imos un por un. Tamén lle diría que se falan de reactivación económica tendo como punto de origen a propia Praza de Abastos, é incongruente, verdade, falar de recuperar mercados como ou para a venda de leña en diferentes prazas. Tamén lle diría acerca das demostracións monográficas de alimentos de tempada que xa se fixeron e que temos solicitada unha subvención, por moito que lle moleste o señor Martín, no Grupo de Acción Costeira, verdade, para seguir traballando en actividades dinamizadoras. Tamén lle diría que en cuestión de fidelización do sector, a pesar de que o señor do Partido Popular non se entere, pois tamén fixemos accións de formación, verdade, e que están totalmente, e que seguimos e que seguiremos con estas iniciativas. E permítame que dicirlle que o motivo fundamental, ou un dos motivos fundamentais pola que non podemos votar a favor, cousa que poderíamos correxir se tivéramos falado, é a inclusión na contorna do prazo de mercado da venda ambulante dos sábados. Mire, ese mercado do que vostede fala de venda ambulante está ou trabállase con ao redor de 70 ou 100 postos dependendo do día. Eses postos, verdade, teñen un vehículo que non solamente se utiliza para entrada e por saída, senón que tamén se utiliza como almacenaje. Polo tanto, estamos falando de unha serie, un volume de vehículos que sería imposible
meter no casco histórico. E aparte digo outra cousa, nós non estamos por encher o casco histórico de vehículos, deberíamos sabelo entre todas e todas. Tamén me gustaría dicirlle que esa problemática, como digo, entre introducilos e sacalos, presentaría problemas importantes de seguridade e de evacuación. Por todo isto, aínda así, eu reitérolle o Grupo de Marea, porque teño constancia e sei que están a favor da reactivación económica, a man tendida do Goberno municipal para seguir indagando en certos temas que sí nos parecen interesantes, como o tema da páxina web, soportes e demais cuestións que sí que poderíamos traballar en conxunto e verdadeiramente demostrar que si estamos todos e todas pola Praza de Abastos, merecemos, polo menos, que todos o demostremos con feitos e non retrasemos ou nos absteñamos en cuestións que son fundamentais para o seu dinamismo. Grazas. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Brevemente, as peticións de man imos aparcalas, co permiso do señor Martín, e sobre o mercado, sobre o que se dixo aquí, simplemente insistir en que na actualidade hai 99 postos baleiros, que debemos ter en conta iso, que debemos ter en conta que hai 130 persoas que teñen o seu traballo no mercado, 7 delas traballadores do Concello, que o orzamento de ingresos foi diminuindo todos os anos, contra o que puidese parecer algo extendido a toda a zona monumental. Non é só que o mercado de abastos estea en declive, senón que toda a zona monumental en xeral está en declive. Ten menos de 2.000 residentes, na súa maior parte persoas maiores, moi por riba, desde logo, da media de idade do Concello, que é de 43 anos e medio. Moitas vivendas e moitos edificios están abandonados ou en ruínas, e a actividade comercial case única que prolifera é a da hostalería. Este panorama pensamos que invita a facer cousas e con ese espírito achegamos as nosas propostas nesta moción que eu penso que non foron suficientemente explicadas aquí o rexeitamento. A zona monumental é o gran legado que recibimos das xeracións anteriores e debe ser a nosa obriga transmitírllelo ás xeracións do futuro, as que nos sigan. É unha parte fundamental dese legado e desa zona é precisamente o mercado. Eu non vin aquí, non quixen facer un resumo, non mencionar as medidas que se piden, pero eu non vin aquí por que non se pode apoiar a ampliación do horario comercial, mesmo cunha nova redistribución de espazos e usos, ou por que non se pode informar e incentivar as praceiras a adaptarse aos novos hábitos de consumo, por que non se poden instalar consignas de frío e consignas para depositar os bolsos ou outras compras, por que non se pode emplazar a colaborar coas praceiras na creación dun sistema a imitación de outros mercados, dun bono de desconto no estacionamento ou mercar produtos na praza, etc. Paréceme que temos un enfermo que padece unha enfermidade de preocupar e debemos todos preocuparnos e, entre todos, intentar darlle nova vida porque para a zona monumental é fundamental o foco de actividade económica que debería xerarse alrededor das compras e vendas do mercado de abastos. Nese sentido, non entendo por que non se pode apoiar isto. Bueno, en todo caso, é unha decisión soberana dun grupo municipal. Nós estaremos sempre na defensa do mercado de abastos e na defensa efectiva real da zona monumental que non pode convertirse no parque temático de Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi brevemente, mire, señor Virrey, Jacobo Moreira presentó el Plan Integral para la Recuperación del Casco Histórico. Decía que quería que el casco histórico sea el gran escaparate de Pontevedra. Y lo que usted acaba de decir ahora, ya lo dijo el Partido Popular, ya lo dijo el señor Jacobo Moreira. Yo
Insisto, perdón a todo el mundo que nos ve por ser reiterativos. Marea Pontevedra se hace eco de todas las mociones y propuestas del Partido Popular de Pontevedra. El equipo de Moreira apuesta también por la eliminación de los cables aéreos que cruzan las calles de la zona y una serie de actuaciones que permitan mejorar la estética de las fachadas y la unificación de la rotulación comercial y de los toldos y de las marquesinas. Además, se eliminarán los contenedores de basura, implantando un sistema de recogida horaria para lo cual se contará con la opinión de los vecinos y los comerciantes. Y el PP quiere poner en marcha, por otra parte, un programa de rehabilitación de los inmuebles que se encuentran en ruinas a partir de una fórmula urbanística. Ahora estoy aquí no a repetir lo que dijo el señor Jacobo Moreira mucho antes de que usted fuese siquiera concejal aquí en Pontevedra. A la señora Anabel Gulías, decirle, la foto en el baño no daba crédito a lo que yo estaba viendo, es cierto. Reconozco ese hecho que usted describió aquí, pero es que tampoco daba crédito a ver a un proyecto realizado por don César Portela en el que el mármol de la plaza valió una fortuna si hubiesen tapado los baños con azulejo blanco. Yo tengo fotos de eso, hoy mismo se las mandé también por WhatsApp. Hoy también haré uso del WhatsApp con usted y le enviaré las fotos de los baños en los cuales se han azulejado de color blanco sobre el mármol del proyecto original de don César Portela. Y también le quería decir otra cosa. Pues sí, mira, yo soy usuario de la plaza, voy a plaza a menudo, así lo reconoce también su compañero Vicente García Lejísima, y debería usted tener también un control sobre las empresas que trabajan en la plaza, ¿eh? Y espero que no pida usted que demuestre qué empresas trabajan en la plaza y en qué condiciones trabajan, porque estamos en condiciones de demostrarlo. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Martín González. Vamos a intervenir outra vez, non? Sometemos a votación a moción de Marea. Votos en contra, 10, abstencións, 7. Votos a favor, 5, 6, rexeítase por maioría, 6. Pasamos ao punto siguiente, punto número 15, ratificación tamén da urxencia, que como nos puntos anteriores supoño que estaremos todos de acordo. Aprobación da proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadano relativa á reparación urxente de lavadeiros na parroquia de Mourente. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Mourente es una de las parroquias de Pontevedra con el conjunto más grande de lavaderos, lo que representa un rico patrimonio cultural que, por desgracia, se encuentra muy descuidado. De los 13 lavaderos que hemos podido identificar, 6 se encuentran en un estado lamentable que no solo supone una falta de cuidado del patrimonio de esta ciudad, sino también un peligro para sus vecinos, ya que, como hemos constatado, algunos de estos lavaderos se encuentran todavía en uso. Detallamos 4 lavaderos en la moción, uno de ellos está en el lugar de Arraseira, otro se encuentra en la zona conocida previamente como lugar de Mourente, el tercero está en Rúa da Pomba y el cuarto en el lugar de Areas. Por todo ello, proponemos que el Ayuntamiento de Pontevedra haga un análisis del estado de los lavaderos de la parroquia de Mourente, identificando los problemas concretos de cada uno, y que el Ayuntamiento de Pontevedra acometa las reformas necesarias en los lavaderos de Arraseira, lugar de Mourente, Rúa da Pomba y Areas, descritos en este documento para garantizar la seguridad de los vecinos y salvaguardar el patrimonio cultural que esto representa. Muchas gracias, señora Rey Martínez. Señora Teso, ¿quiere intervenir? Tenga palabra. No, sí, señora Teso, tenga palabra. Grazas, señor alcalde. Moi brevemente, anunciar o noso voto a favor desta moción, pero non podemos deixar de lembrarlle ao Goberno un rogo que fixemos no mes de outubro sobre as necesidades da parroquia de Mourente en xeral, lavadeiros incluídos. Tamén unha pregunta que ao respecto fixemos dese rogo hai 2 plenos e que aínda estamos esperando a que se nos conteste. Moitas grazas. Hola, moitas grazas, señora Teso. Señor Iván Puentes, perdón, que non estaba aquí antes. Ten a palabra. Sí, tamén moitas gracias, señor alcalde. Anunciar o noso voto a favor e tamén lembrar un par de mocións do Grupo Socialista que están aprobadas nesta corporación a favor de varias intervencións na parroquia de Mourente, no entorno de Montecelo, ademais, e que están pendentes de cumprir e de respetar.
Grazas, señor Iván Puentes. Señora Oubiña, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas, ou moi boa tarde, se non sei que decir, moi ben. Brevemente, só dúas pequenas aportacións, dúas pequenas apreciacións antes de anunciar o noso voto. En primeiro lugar, creo que compre revisar antes de nada que o que solicitamos é o que realmente queremos. E referirnos a él correctamente é tamén un paso importante a tomar cando presentamos mocións, non? Nomeadamente, refírome ao que vostede denomina como o lugar dos areais, que é, en realidade, polo que parece na fotografía anexa, que non é o lugar dos areais, senón o lugar do monte. Non sei se xa colleu como costume o de trabucarse en nomes polo, bueno, digo polo pleno pasado, polo tema de Lugo e demais, pero, bueno, estaría ben que non o tomase como unha costume. En segundo lugar, tamén creemos importante que hai que revisar antes de nada as mocións que se presentan, máis que nada porque logo hai cousas que non se van a poder cumprir. E por que digo isto? Porque o que solicitamos, nalgúns casos, é actuacións en edificacións, en construccións que non son de propiedade municipal. Isto acontece en dúas das construccións que aparecen indicadas aquí na moción. Unha delas non está claro que sexa de dominio municipal e a outra está confirmado que non o é. Agardo que non pretendan aprobar unha moción aquí neste pleno co obxectivo de que empreguemos fondos públicos en construccións que non o son. Así que, por favor, o que lles pido a todas e a todos é seriedade e tamén sinceridade para cos veciños e veciñas de Mourente que se merecen que non lles tomen o pelo. Anuncio o noso voto en contra. Nada máis e moitas grazas. Señora Rey, ten a palabra. Moitas grazas, señora Oubiña. Nosotros acudimos al registro de lavaderos, pero claro, es que está hecho desde en el año 91 y ni siquiera lo hizo el Ayuntamiento de Pontevedra. Y efectivamente, uno de ellos nos supone un problema saber de quién es, porque tiene una piedra de este tamaño que pone año 1953 lavadero público municipal. Efectivamente, con este letrero era lógico que nos llevase a error y entendiésemos que es municipal. Le paso la foto para que la lea. Vamos a intervir. No, sí, no. Se somete o punto a votación. Votos en contra da moción. 10. Abstencións, ningunha. Votos a favor. 7 e 2, 9, 3, 12, 14. Ou digo 14, 13. Están todos, 13. 13. Apróbase por maioría da corporación. Punto seguinte, que é o punto número 16, proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación dun programa específico de actividades físico-deportivas para mellorar a calidade de vida da poboación maior de Pontevedra e firma dun convenio cos gimnasios da cidade para executarlo. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da comisión. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminou desfavorablemente a presente proposición cos votos a favor de PP, Mixto Ciudadanos e en contra dos restantes. Gracias, señor secretario. Señora Beigón, se lle dá o botón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Voy a repetir el título porque es una chulada. Creación de un programa específico de actividades físico-deportivas para mejorar la calidad de vida de la población mayor de Pontevedra y firma de un convenio con los gimnasios de la ciudad para ejecutarlo. A la vista del dictamen de la Comisión de Bienestar Social y Dinamización Sociocultural, el pronóstico de que esta moción salga adelante es cuanto menos poco esperanzador. Pero he de decirles que me resisto a creer que una moción de este calado no cuente con el apoyo de los diferentes grupos políticos que formamos esta corporación y por ello no solamente la voy a presentar con claridad y entusiasmo, sino que también, además, voy a apelar a la conciencia personal de cada uno de ustedes para que se convenzcan y la voten a favor. Vaya por delante, otra vez más, que esta es una de esas mociones por las cuales uno se siente especialmente orgulloso de estar en política. Es una moción para sacar pecho, y lo digo con doble sentido. Para sacar pecho de que este Ayuntamiento de Pontevedra presenta en materia deportiva ideas innovadoras, pioneras, vanguardistas y prácticas.
y también para sacar pecho como respuesta fisiológica a los beneficios derivados de la práctica físico-deportiva propuesta, tal y como pudimos comprobar al escuchar el testimonio de dos jóvenes pontevedreses de 81 años, Juan Carlos Casal de Rey e Higinio Gil, de los que cito textualmente: "Co deporte móveste, andas e respiras moito mellor". Uno de ellos era músico y también nos explicaba lo difícil que era a su edad caminar y a la vez tocar un instrumento musical. Como la exposición de motivos es bastante larga y no quiero que les resulte tediosa, les voy a resumir lo más brevemente posible. Esta moción surge de la necesidad de encontrar y plantear una idea que permitiese tres objetivos en uno. 1. La promoción del deporte para las personas mayores. 2. La dinamización de las empresas del sector. Y 3. La creación de empleo deportivo. ¿Y saben una cosa? Lo hemos encontrado. Hemos encontrado esa idea. ¿Y quieren saber una cosa más? ¿La quieren saber? Pues con la aprobación de esta moción, la población de Pontevedra va a poder demostrar que la vejez no significa nada más que cumplir años. Y ahora les voy a contar una tercera cosa. En la ciudad de Pontevedra el número de personas mayores, es decir, de 65 años o más, duplica a las de menores de 16 años. Quédense con este dato. Dado que el Ayuntamiento de Pontevedra no se caracteriza precisamente por ser un concello con una amplia oferta deportiva, entre otras cosas porque solo tiene de un técnico deportivo superior, tenemos un director técnico bien preparado, bien formado, pero es el único técnico deportivo que existe en este ayuntamiento. Y a la vez presenta un gran déficit de instalaciones deportivas, proponemos acercar a los vecinos de Pontevedra actividades físico-deportivas tales como la gimnasia de mantenimiento, la musculación, actividades aeróbicas, el tai chi, yoga, relajación y natación terapéutica, entre otras, que posibiliten el desarrollo de las mismas en los gimnasios más cercanos a sus hogares, alcanzando un acuerdo con dichos gimnasios de la ciudad a través de un convenio donde el usuario solo tenga que pagar una cuota simbólica y, si me apuran, hasta ridícula. Para eso han cotizado toda la vida. Para entender esto, de firmar un convenio con los gimnasios, hay que saber además que nuestro ayuntamiento no tiene instalaciones. Repito, una gran parte de la población de Pontevedra que expresa no realizar ejercicio, preguntados las causas o las barreras que se han encontrado, estiman que su barrio o la parroquia sería el entorno adecuado para practicarlo. Y un porcentaje muy alto aducen, además, no disponer de las instalaciones que les acabo de decir, de la falta de recursos económicos para sufragarlas y de no disponer de alguien que les asesore. Para terminar, quiero decirles dos cosas. Una, envejecer es aún todavía el único medio que se encontró para vivir mucho tiempo, por lo que nuestra obligación como políticos es facilitarle a nuestros vecinos y a nuestros mayores el que puedan realizar ejercicio. El ejercicio ayuda a aumentar la esperanza de vida. Esta es precisamente la razón que ha motivado la realización de la moción, dado que no solamente hay que preocuparse de la cantidad de años que nos quedan de vida, sino también de la calidad de estos. Y dos, las personas que hagan regularmente ejercicio, y les invito y les animo a hacerlo, que sepan que a lo largo de su vida, en los últimos años, no van a resultar dependientes, evitando así pues, ser en el futuro una carga y teniendo una cierta independencia y autonomía. El Grupo Municipal Popular queremos agradecer a la Asociación de Empresarios de Gimnasios y Centros Deportivos de Pontevedra, en las personas de don Santiago Durán y Miro Justo, con quienes nos hemos reunido en varias ocasiones, el que hayan mostrado su incondicional apoyo y respaldo a nuestra moción. Y también agradecer los testimonios y el apoyo que nos han dado estos dos jóvenes pontevedreses de 81 años, que ha sido Juan Carlos Casal de Rey e Higinio Gil. Por todo lo anterior, creo que no va a ser necesario, porque ya tienen conocimiento de ello, elevamos al Pleno, no va a ser necesario que lea la propuesta de acuerdo, con lo cual proponemos su aprobación y les damos las gracias. Muchas gracias, señora Beigón. ¿Alguna intervención, señor Lima? Pensé que non iba a intervir nadie. Señor Agustín Fernández, por orden, é o primeiro que vai intervir.
Gracias, señor alcalde. Bueno, hoxe estamos vendo unha certa... Non, que non pediu. Ah, sí, perdón. É que me aquí, como veo en Moreira, miro para ti, que me quedas máis cerca, sabes? Xa me parecían moitos. Señora Moreira, ten a palabra. Moi pequeniño. Nos imos votar en contra. Marea Pontevedra está a favor da reactivación económica dos sectores como é o deportivo, pero non nos consta a privatización das actividades municipais cando temos cada vez máis unha poboación envellecida que por mortas minguadas pensións que perciben ou porque están sendo soporte familiar para hacer fronte ás necesidades básicas non poderían ni siquiera acceder a elas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, empezaba dicindo que estamos hoxe en un pleno con unha certa saturación de contradiccións, non? E como ocurre con esta moción. A ver, o Partido Popular o que pretende é que apoyemos unha proposta que, entre outras cousas, nos insta a sinatura dun convenio con gimnasios privados para levar a cabo un programa de actividades físico-deportivas destinadas a persoas maiores. E aínda que non entra a falar das líneas dese convenio, supoñemos que unha delas é a colaboración económica cos gimnasios. É dicir, subvencionar a práctica da actividade física das persoas maiores realizada en centros privados. E a pregunta que cabe facerse de todas as persoas maiores con independencia do seu nivel de ingresos, porque algunhas persoas maiores aínda teñen unhas pensións razonables a pesares do seu partido, señora Beigón. E tamén nos podíamos preguntar por que as persoas maiores e non os desempregados ou as desempregadas. Eu entendo que a moción non ten moito sentido. Que hai que promocionar a práctica deportiva é evidente. Non só nas persoas maiores, sino en toda a población en xeral. E que aínda queda moito por facer tamén é evidente. Pero non se pode decir seriamente que no Concello non se estean a facer cousas. Baste ver a cantidade de xente que practica deporte ao aire libre e ver a cantidade de xente que participa das escolas deportivas municipais. Nós non dudamos da boa intención desta moción, pero non nos parece axeitada, porque incluso, insisto, podría ser discriminatoria para outros colectivos. En todo caso, o que sí resulta, e xa termino, paradóxico e contradictorio, é que o partido que lle impuxo o copago, que recortou a lei de dependencia, que vaciou a hucha das pensións, veña a preocuparse agora por se os maiores fan ou non fan deporte, non? Tal vez sería máis axustada unha proposta instando o goberno do Partido Popular a eliminar o copago ou a actualizar as pensións. Seguro que a saúde das persoas e a súa calidade de vida tamén llo agradecerían moito. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Anxo Ribeiro, ten a palabra. Bo día. Diante desta moción, é dicir, o noso voto en contra está claro e perfectamente estudado, xa que eu creo que entra dentro da categoría de unha idea, non? Como todos podemos ter ao longo do día, todos e todas aquí estamos, porque estamos dentro dunha corporación, podemos ter ideas maravillosas ao longo do día, pero esas ideas teñen que vir un pouco avaladas, cando menos, a hora de propoñelas con un pouquiño de seriedade, non? E eu coido que esta moción carece desa seriedade. Algúnha das cuestións acaba de comentalas o compañeiro do PSOE, porque esta iniciativa conleva un custo económico importante para o Concello, supoño. Unha idea, pero ten o seu custo, non? E iso non se entra a valorar en absoluto na mesma. Pódese facer? Bueno, podemos decir que sí, pódese facer, pero eu tamén son das que penso que estas cuestións non se fan de calquera xeito, non? Ni siquiera con calquera centro dos que vostede fala debería facerse, cando menos, seguindo fío da súa idea, algún tipo de protocolo con estos centros onde se fixasen uns mínimos en canto ás características mínimas das actividades que se van a desenvolver do propio centro, as características dese centro, a titulación das persoas que van a atender. Pero iso xa sería entrar nun debate, non?
Eu creo que en este momento en Pontevedra estamos a desenvolver unha cantidad de actividades importantes na que eu creo que máis de 1000 persoas a maiores participan en actividade deportiva propiciada polo propio Concello, sexa nos centros sociais de barrios e parroquias, sexa tamén nos espazos como Pabellón Municipal, como Pabellón de Lérez, pero tamén no centro deportivo de Campolongo. E a mes non podemos esquecernos que grazas á cidade que temos propicia por si propia tamén a práctica deportiva de moitas persoas maiores que fai o mellor 15, 20 anos as que viviron hai 15 ou 20 anos non podían disfrutar dela camiñando, percorrendo cada día, non? Isto tamén é práctica deportiva avalada por todos os informes, incluídos os da OMS, non? Entón, non podemos aprobar esta moción por estos e por moitos outros motivos que sería cuestión de ir debullando con máis calma. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Beigón, ten a palabra para fixar o debate. Gracias, señor alcalde. A ver, hombre, me ponen a huevo la respuesta, y la verdad no me hacen pensar nada. Miren, vamos a ver. Don Agustín, usted me dice que planteamos una colaboración económica con los gimnasios o centros privados. Cuando usted era concejal de deportes, esto se hizo. Se hizo un acuerdo, sí, no se sorprenda, si no lo sabes, más grave todavía, con una empresa privada. Luego se lo voy a decir porque también se lo voy a comentar a la señora Ribeiro. ¿Por qué no presentamos una moción para los desempleados? Pues mire usted, me dio una idea. Y si no la presenta usted en el próximo pleno, la presentaré yo. No obstante, sería reiterativa por una razón, porque ya hemos presentado una que ustedes han votado en contra para que las personas que no tuvieran medios económicos pudieran acceder a las instalaciones deportivas de la ciudad por los valores y el beneficio que representa para la salud. Y usted después hace otro tipo de acusación, que lo tiene muy fácil, presente usted mociones. Igual que la señora Ribeiro dice que carece de seriedad la moción y no dijo qué puntos carece de seriedad. Simplemente dice que por el coste económico que supone. Es que todas las actividades que hace el Concello suponen un coste económico. Se hace una calle supone un coste económico. Eso no le resta seriedad. Al contrario, es su labor. Es su labor hacer eso. Y cuando se hace un parque o cuando se hace política social, pues lo mismo, supone un coste económico. Eso no le resta seriedad. La seriedad está en tener la idea y plantearla como lo hemos hecho aquí y debatirla, lo cual les agradezco que hayan participado. Miren, yo me he quedado un poco mal de que no voten esta moción. Me parece inexplicable que la hayan rechazado, una moción de gran impacto que contribuiría a la mejora de la esperanza de vida de las personas mayores. Me imagino que ustedes tendrán en el seno de sus familias personas a las cuales el ejercicio les vendría muy bien. Y aparte sería acercarlo, porque el pabellón de deportes no es una solución. Geográficamente está muy apartado del resto de los barrios. Cuando se presentó esta moción a los medios de comunicación, un periodista de prestigio de la ciudad le dijo a mi compañero José Luis Martín: esa moción de gimnasia para las personas mayores que habéis presentado humaniza la política. Ustedes, los señores del bloque, del PSOE y los de Marea, hoy con su voto en contra deshumanizan la política. Tengo un recorte aquí de periódico del Diario de Pontevedra del 2 de abril de este año, donde en un ayuntamiento tan pequeño como el Ayuntamiento de Marín, una veintena de mayores de Seixo asisten 3 veces a la semana a una unidad de vida activa. ¿De acuerdo? Y son personas en torno a 70 años. Pero lo cierto es que ustedes, y aquí está, señora Ribeiro, lo que no es serio, es criticar esta moción cuando ustedes, para la organización de cursos de gimnasia, tienen un contrato con una empresa que se llama Impact Fitness, es una empresa privada de servicios deportivos que reconoce el propio organismo del servicio de deportes que tiene que recurrir a ella porque carece de los medios suficientes. Esto sí que no es serio. Después de tantos años de gobierno, esto no es serio. ¿Entiende? Y no es serio criticarlo, porque lo normal es hacer la crítica pues para que podamos aportar, y yo si tengo que rectificar saben que lo hago. Pero esto no es serio. Por cierto, una actividad que deja beneficio, porque el coste de la actividad son 16.000 euros y los cálculos que yo tengo son de 210 plazas por 10 euros al mes, salen 18.900. Incluso el Concello gana dinero con la actividad. Fíjese usted, gana Concello. Bien, ya para terminar, mire, ustedes no han sido inteligentes no votando esta moción, porque
¿no recuerdan que les dije que retuvieran un dato de que los menores de 16 años son la mitad de la población de las personas mayores de 65? Pues miren, los menores de 16 años no votan y los mayores de 65 sí votan. Y yo desde aquí le pido a nuestros mayores, es decir, a nuestros vecinos de 65 años o más, que pueden ser, repito, nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros tíos, nuestros vecinos y en un futuro nosotros mismos, les pido que no les voten en las próximas elecciones. Con lo cual, señores mayores, señores y señoras mayores de Pontevedra, en las próximas elecciones municipales no voten al Bloque, al PSOE y a Marea. Porque para ellos ustedes no cuentan. Y también les digo a las señoras y a los señores mayores de Pontevedra que le digan a sus hijos y a sus nietos que en las próximas elecciones municipales no voten al Bloque, al PSOE ni a Marea, porque para ellos ustedes no cuentan. Y también le digo a los señores y a las señoras mayores de Pontevedra que le digan a sus vecinas y a sus amigos que en las próximas elecciones municipales de Pontevedra no voten al Bloque, al PSOE y a Marea, porque para ustedes ellos no cuentan. Para terminar... Señora Beigón, creo que se está usted pasando cinco, ¿cómo se dice? Déjeme terminar y después yo... Hombre, deixo terminar, se non dice as tonterías que está dicindo, porque claro, es que esto, comprenderá usted que é intolerable que usted esté diciendo esas cousas. É absolutamente intolerable. No, un respeto a él. Hombre, a ver, señor alcalde... Por favor, remate dunha vez, por favor. Señor alcalde, yo le ruego que respete mi opinión y después que me la rebata. Yo sé que le duele porque sabe que es verdad. Y el último párrafito lo tenía dirigido a usted y se lo digo ahora. Para terminar, señor alcalde, usted debería de ser el primero en defender esta moción. No todos los pontevedreses cobran un sueldo como el suyo de 63.000 euros al año que le permite pagar 6.000 euros de una instalación 64, deportiva privada sí. en donde, eso sí, disfruta del agua calentita cedida por ENCE. Muchas gracias. Ou do señor Abeigón, debe saber vostede que a cidade de Pontevedra é a que ten o índice de como se dice? Esperanza de vida, é verdad, máis alto de toda Galicia. Algo estaremos facendo. Algo estaremos facendo ben. Claro, entón sacar aquí a relucir que hai 20 personas en Marín, estaba dicindo a concelleira que hai 1.000 que fan actividade deportiva en todos os centros. Falso. Xa hai 210 plazas, falso. Hombre, tienen publicado ustedes. Sometemos a votación este asunto. Votos en contra. 10, 13, 15. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 8. Rexéitase por maioría. Pasamos. Sí. Una cuestión de orden, pero yo creo que el alcalde que preside la corporación debe estar para generar armonía, conciliación y concordia en la corporación. Y no me parece de recibo que usted juzgue políticamente como presidente de la corporación que lo que dice un concejal son tonterías, porque eso es muy subjetivo y a nosotros nos pueden parecer tonterías cosas que dice otro concejal o incluso el alcalde, pero no lo decimos abiertamente, aunque lo pensemos. Por lo tanto, le pido un poco de respeto. Gracias. Pasamos ao seguinte punto, que unha moción do Grupo Municipal do PSOE en relación á existencia de amianto nos diversos edificios de titularidade municipal. Señor secretario, leo o dictamen. Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servicios dictaminou favorablemente a proposición e por unanimidade. Grazas, señor secretario. Señor Iván Puentes, ten a palabra.
Gracias, señor alcalde. Pois tamén moi brevemente, tal e como di a moción, simplemente pretendemos facer dúas cousas. En primeiro lugar, que se faga un censo daqueles edificios de titularidade municipal que teñen amianto, fundamentalmente nas cubertas, pero tamén pode existir noutras zonas dos mesmos, en fin, nos seus diferentes espazos, e que se planifique unha eliminación cronolóxica do mesmo, sustituindo por outros materiais aislantes que carezan deste amianto. E empezando polo máis urxente e polo máis prioritario para nós, que son os colexios públicos. Neste caso entendemos que se trata dunha obra que evidentemente non é de puro mantemento, sino que é unha obra claramente de mellora e de investimento, e polo tanto pedimos que se inste a Xunta de Galicia a proporcionar ese financiamento para sustituir o amianto, insisto, en primeiro lugar nos colexios públicos. E instar tamén a Xunta de Galicia a que se asine a que retire progresivamente o amianto de todos os edificios que o Goberno galego poda ter tamén na cidade de Pontevedra. Simplemente iso. Moitas grazas, señor Puente. Señora Fouces, ten a palabra? Non, eu non quero saber nada. Non. Pois entón, alguén quere intervir nesta cuestión? Se non interven nadie, somete o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. E pasamos ao punto número 18, ratificación, hai que votar a inclusión de urxencia e aprobación da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á travesía da Ruibal. Se entende a aprobación da urxencia por todos os grupos, non? Por lo tanto, figura, e ten a palabra a señora Cañizares. Bos días a todos, bueno, casi tardes. Bueno, presentamos aquí esta moción que é bastante importante para os veciños certos veciños de Pontevedra. O Concello de Pontevedra realizou obras de acentemento das rúas Travesía da Ruibal e de Rúa da Aldea Nova fai escasamente un mes. Fixeron asfaltado e pintado da sinalización horizontal, polo menos. Despois de facer estes arranxos e mover a maquinaria necesaria para facelos, deixou ao menos o acceso a 5 vivendas da Rúa Travesía da Ruibal sen acondicionar. Este acondicionamento é necesario, pois, de seguir así, as condicións da mesma son cada vez máis perigosas, impedindo o paso de automóviles e incluso tamén negándose actualmente os vehículos de servizo público a percorrer dita rúa en detrimento da mobilidade e necesidades básicas dos veciños de idade desa rúa. Tamén podemos observar neste mesmo tramo a ausencia de puntos de luz e tamén que falta sinalización vertical e horizontal. Nos levamos como proposta de acordo instar ao Goberno local a que efectúe os trámites pertinentes para proceder ao arranxo no que atinxe a Rúa Travesía da Ruibal, subsanando os problemas de mobilidade e alumeado que presenta para todos os veciños e veciñas da mesma. Moitas grazas, señora Cañizares. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, bos días outra vez. Bos días outra vez a todos e a todas e a todos, decía. A ver, sí, efectivamente, hai uns meses, non un mes, sino un pouco máis, fixeronse obras de rehabilitación integral na Rúa da Ruibal, na Rúa de Aldea Nova e tamén, esqueceu vostede, na mesma actuación na Rúa de Covas e máis na Rúa da Torre. Eu non sei se lle esqueceu a vostede ou é que teñen a orde, non sei exactamente quen lla deu, de afear calquera actuación deste goberno. E veñen sempre a remolque de calquera das actuacións que fai este goberno, porque non parece que teñan vostedes ningunha idea propia para mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Pontevedra. Xa nos explicou antes o seu compañeiro Tomás Abeigón no seu meeting 2.0, como é que teñen vostedes as ideas, as ocorrencias para intentar tanto afear como dirixir a acción de goberno, porque non consiguen facelo de ninguna outra maneira e, polo tanto, a base de ocorrencias non. Traballaremos coordinadamente co Consello Parroquial e coa programación que poidamos ir facendo. Por lo tanto, o noso voto en contra. Moitas grazas. Señor Gómez Xunqueira, sometemos o asunto a votación. Sí, claro que pode, señora Cañizares. A ver, eu non estou afeando as súas actuacións, intento que se melloren. Eu xa sei que fixo actuacións en máis rúas que esa. O que pasa é que deixou media rúa da Travesía da Ruibal sin facer. Rúa que aparece e que afecta exclusivamente a 5 veciños. Rúa que o seu arranxo non vende. Rúa que xa que tiña ali posta a maquinaria, que lle pasou
A ver, aquí se presentaron neste Concello presentáronse polo menos 5 ou 6 instancias que non teñen resposta. Eu falei con vostede díxome que xa foi por ali a falar cos veciños. Está mentindo porque eu volvín falar cos veciños e dixeronme que non. A ver, eu sei que isto só afecta a 5 vivendas, que xa lles tocará, que isto está no rural, que non se vai visitar cando a vostedes lle veñan a visitar aquí para dar os grandes premios, pero non importa, porque teñen que gobernar para todos, non solamente para a xente que vostedes queren. Cando lles vai tocar? Bueno, pois vai a vostedes a saber cando lles toca. Ahora que estamos cerca de San Cibrán, pois a ver se vamos ir, quitamos o meigallo, que é o que lle está botando vostede a ese trozo de rúa. Moitas grazas. Non hai máis intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra da proposta. Non sei cantos somos. Están aí 9. 9 abstencións, ninguna. Votos a favor 12 ou 11, 12, 13. Apróbase por maioría. O seguinte, que é o punto número 19, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á cesión ao Concello do Pabillón de Deportes do Campo de Fútbol do Príncipe Felipe. Hai un ditamen, señor secretario. Ditaminouse na Comisión tamén de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural en contra, cos votos en contra do BNG e do Grupo Municipal do PP e os votos favorables dos restantes. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta historia comeza no ano 2005, cando se asigna un convenio entre 3 administracións para efectuar 2 obras bastante importantes. Creo que foi no 2005, cando se firmou. O acondicionamento de Pasarón e o chamado centro lúdico da Parda. O de Pasarón rematou, daquela maneira, pero rematou, e hoxe dispoñemos dun estadio remodelado, aínda con deficiencias que convén subsanar, pero que está aí. E o caso da Parda xa é unha historia interminable, con sucesivos fracasos dos que este que lles fala asume a súa ración de culpa que tamén a ten. E o certo é que desde ese comenzo todos tivamos claro, vostede tamén, señor alcalde, que ese espacio era apropiado para acoller unha piscina descuberta, ademais doutras zonas de ocio para esparcemento dos cidadáns de Pontevedra. Así se entendeu ao longo de todo este tempo, incluso se iniciou unha construción que logo resultou fallida, porque, quebrou a empresa e a Xunta mostrou un desinterese total por seguir adiante e incluso nos debe cartos por ese desinterese que demostrou. Agora, chegados a 2017, vostede presenta un proxecto radicalmente diferente do previsto, onde pretende utilizar ese espacio ou parte dese espacio para construir un pabillón deportivo coa capacidade para unhas 1000 personas e un módulo de ximnasia deportiva. E nós compartimos a necesidade de que esta cidade de un pabillón complementario, pabillón de deportes municipal, que permita acoller competicións deportivas as que asiste un número importante de espectadores e que ahora teñen como referencia únicamente o municipal ou como moito o pabillón do centro de tecnificación. E aínda compartimos moito máis a necesidade de un módulo de ximnasia deportiva que é unha demanda absolutamente clara e necesaria e que permitiría dar un salto de calidade nesta disciplina non só neste concello, sino probablemente en concellos veciños onde tamén ten moita raigambre. Pero cando se trata de cometer obras de semellante envergadura, hai que actuar con a máxima sensatez posible, e se lle debe exixir a quen manexa os cartos, neste caso a... Señor, estamos falando do mismo punto. Sí. Vou chegar ahora mismo. Sí, vale, é que tiña dúdas. Decía que antes de acometer obras de envergadura e de lanzar ideas que poden quedar maravillosas nun plano, un PowerPoint, hai que valorar si son necesarias ou hai dentro do Concello alternativas que permitan aforrar e dispoñer das instalacións adecuadas. E no caso do pabillón, nós entendemos que esa posibilidade xa existe, xa está materializada en Pontevedra e atópase no centro Príncipe Felipe. E presenta unhas condicións inmellorables
absolutamente inmellorables exactamente as que no seu momento describiu o señor alcalde. E ademais está remodelado fai pouco, non fai moitos anos que se remodelou, e de feito durante o cambio de cuberta que se realizou no pabellón municipal foi utilizado polos equipos da cidade para realizar as súas competicións deportivas con total éxito. Por lo tanto, non fai falla inventar, nin pintar nada, nin pensar en facer un pabellón que xa temos. No Concello de Pontevedra xa o temos. Trátase de aplicar o sentido común e de aproveitar os recursos que xa temos. Porque construir un pabellón novo consta uns cuantos millóns de euros, a parte do mantemento, evidentemente, e nos parece unha frivolidade andar falando dun gasto importante sin explorar outras alternativas. E outra das necesidades deportivas que, sin dúbida, temos é dispoñer de máis campos de erva sintética para desafogar os que están na xunqueira que están saturados. E no Príncipe Felipe tamén hai un excelente campo recentemente dotado deste material de erva sintética que, sin dúbida, faría un importante servicio. E de xeito xa o está facendo, non? O que trata é simplemente de asumir esa xestión por parte do Concello para rentabilizar todo o seu potencial. E estou seguro de que é fácil de entender que entre ir a xogar, por poñer un exemplo, a un campo no Casal en Salcedo ou facelo en Príncipe Felipe, os clubes da cidade terían bastante claro, non? É cuestión de sentido común tamén, non? Por lo tanto, entendemos que o espazo da Parda merece un diseño máis atractivo do que vostedes presentan, máis lúdico, que non se supriman as piscinas ao aire libre, que se lle dé espacio á cidade ese espacio do que carece e aproveitando o que hai. Daí a nosa proposta de que se inicien conversas coa Diputación para conseguir a cesión do pabellón Príncipe Felipe e do campo de fútbol de Príncipe Felipe, que boa falta nos farían, e nos permitiría, ademais, aforrarnos uns cartos na construción dun pabellón das características do que xa hai, podendo invertir esos cartos en outras cuestións tamén necesarias para a cidade de Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. A ver si la prisa no nos pone nerviosos y podemos debatir de forma tranquila. Señor Fernández, don Agustín, yo he leído su moción detenidamente y en la misma hace usted una serie de afirmaciones que, por un lado, son absolutamente ciertas y necesarias. Hay otras que, por el contrario, y para serle sincero, me hacen desconfiar de la eficacia de la moción. Es cierto que hay un compromiso de la Xunta con un futuro pabellón de gimnasia de 14.000 metros cuadrados de pista en La Parda y que eso pues, se formalizó en una reunión entre el alcalde y la secretaria general para el deporte, Marta Míguez, cuando ya, se formalizó en una reunión, pero ya habíamos tenido un compromiso de colaboración que ya había anunciado nuestro presidente autonómico, don Alberto Núñez Feijóo, de que se iba a tratar sobre este tema. Este va a ser un pabellón que, entre otras cosas, se va a compartir con el CGTD, Centro Galego de Tecnificación Deportiva, y lo podrán utilizar los clubs de gimnasia. También es cierto, de la ciudad, también es cierto que dice que se abrió un diálogo entre la Xunta de Galicia y la Diputación Provincial para estudiar posibles transferencias entre las dos administraciones. Y añade que el Ayuntamiento de Pontevedra debería de aprovechar esa situación para participar de esta negociación en la que se podría transferir parte de las instalaciones de Príncipe Felipe. Muy coherente no es por una razón, porque Príncipe Felipe es un todo. Entonces, quitarle las instalaciones deportivas a Príncipe Felipe pues sería una amputación que de alguna forma dejaría esa instalación pues, educativa en una situación de inferioridad, ¿no? Y sin los servicios que al mismo tiempo requiere. Hacia el final de su moción, reconoce las necesidades deportivas que tiene la ciudad y, sobre todo, en evitar meterse en un gasto, como puede ser la construcción de una nueva instalación. Y esto, sinceramente, pues me suena un poco a correr un tupido velo en aquel proyecto que usted lideró y que, humildemente, usted ahora ha reconocido que ha sido un fracaso, lo cual le honra, porque las personas nos equivocamos y no creo que lo hubiera hecho usted de forma intencionada y le repito que le honra reconocer ese fracaso. En cualquier caso, consideramos que la ciudad de Pontevedra no se puede permitir ahora mismo el que se le escape una inversión deportiva, una inversión y más en materia deportiva, y lo que se va a hacer en La Parda, gracias al convenio
y a la colaboración de la Xunta de Galicia, en la cual pues, va a hacer una aportación importante para ese pabellón de gimnasia, pues entendemos que no lo podemos dejar escapar. Y por este motivo pues, vamos a votar en contra de su propuesta y que gracias por traer un tema siempre de deportes que es algo que honra a una ciudad que se aborden temas de esta materia. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bo día outra vez. Diante desta moción, vostedes plantean manter as mesmas instalacións que temos en este momento, as mesmas instalacións deportivas que temos en Pontevedra, pero, ao mesmo tempo, asumir o mantemento de unha nova. Coido que eso non é hacia onde ten que ir o que son as infraestructuras deportivas necesarias para a cidade e, por lo tanto, a raíz de eso votaremos en contra. Usted debería saber, que o Príncipe Felipe se está utilizando de xeito habitual polos clubs da nosa cidade día a día, sexa o campo de fútbol como o propio centro. Pero vostedes o que poñen na moción é novas instalacións deportivas non, mantemento de outras que en este momento non estamos asumindo, sí. Con eso non podemos estar de acordo. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, para aclarar un par de cousas, é dicir, de momento, primeiro, na moción non se fai para nada referencia a suprimir o módulo de ximnasia deportiva, nin nada, se fala de asumir a xestión dun pabellón e dun campo de fútbol. Por tanto, evidentemente, o referente ao módulo de ximnasia deportivo, benvido sexa o compromiso da Xunta de Galicia de facelo, pero quero lembrar, é un compromiso, non hai nada firmado, non hai ningún convenio firmado e temos amargas experiencias cos compromisos da Xunta do Partido Popular, porque podes comprometer agora para facelo como Montecelo, dentro de 7 anos. Por lo tanto, que se sepa, o Partido Socialista non pon en duda, baixo ningún concepto, que haxe que construir un módulo de ximnasia deportiva ali onde se considere máis oportuno e máis eficaz, que a mellor tampouco é na Parda, non o sei, a mellor tampouco é na Parda, pero, en todo caso, benvidos é eso. E benvidos é o convenio cando se firme. Xa veremos se é certo que se firma ou non se firma. En cuanto á exposición da concelleira do BNG, non entendí moi ben, porque evidentemente di vostede que o que nos plantexamos é asumir a xestión e, por lo tanto, o mantemento de infraestructuras deportivas, e claro, é certo, pero, mire, se construyen un pabellón novo, tamén van a ter que asumir o mantemento dese pabellón novo. Por lo tanto, lo comido por lo servido. É dicir, non creo eu que sexa moi difícil de entender, é dicir, é simplemente, se hai un pabellón, asumamos a xestión. Se non queren asumir a xestión dese pabellón e queren construir un pabellón, teñen que asumir o coste do pabellón e logo a xestión. Non, 2 más 2 son 4 sempre. Entón, se non queremos o pabellón do Príncipe Felipe, perfecto. Por certo, asumir a xestión do pabellón do Príncipe Felipe e do campo do Príncipe Felipe non quere decir sacalos de ali e leválos para a Fracha. Van a seguir estando ali, señora Beigón. Por tanto, van a poder seguir sendo utilizados porque non necesite únicamente que a xestión vai a ser municipal e, por lo tanto, vai a estar baixo control municipal. É o normal, é simplemente adecuar as transferencias e as competencias ás necesidades dos cidadáns de Pontevedra. Enchémonos a boca pedindo asumir transferencias de outras administracións cando falamos da Xunta de Galicia e resulta que agora que temos en Pontevedra un campo de fútbol de erva sintética e un pabellón que ademais se poden segregar facilmente sin ningún tipo de compromiso, resulta que todos son problemas. Eu non o acabo de entender. Non acabo de entender para que queremos un pabellón novo de 1000 plazas cando xa temos un. É que non acabo de entender. A mellor a instalación que hai que facer na Parda para uso dos cidadáns non ten por que ser un pabellón con 1000 plazas. Pode ser algo moito máis sinxelo e moito máis económicamente asumible, simplemente eso. Pero bueno, xa vexo que vostedes prefieren falar de transferencias de outras administracións, pero cando se trata de negociar transferencias para o Concello, pois sempre lle encontran problemas. En todo caso, aí queda a moción e, bueno, pois a votar. Moitas grazas, señor Fernández. Entendémosle perfectamente o que quería decir, non? O sea que podemos someter o punto a votación. Votos en contra da moción.
9, 7, 16. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 6. Rexeítase por maioría. Ben, pasamos ao punto número 20, que é a ratificación da súa inclusión de urxencia e aprobación da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre arranxo da ponte de Santo Paio en Campañó. Ten a palabra a señora... urxencia, entendemos que sí, pois estamos, sí, pero estamos en que sí, en todas, vamos. Ten a palabra a señora Rodríguez Testo. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Moi brevemente, porque está, penso que claramente exposto na moción, a situación na que se atopa esta ponte de Santo Paio en Campañó é bastante grave e simplemente pedirlle á Xunta de Goberno local que dé as instruccións oportunas para o arranxo inmediato da ponte. Moitas grazas. Señora Teso, moitas grazas. Hola, gracias, señor alcalde. Boas tardes. Bueno, esta petición xunto con outras iniciativas que xa teñen demandado o Consello Parroquial desa parroquia máis doutras están en marcha, están consensuadas con eles todos e, bueno, xa se levará a cabo cando sea posible. Gracias. Sometemos entón a votación. Inda que eu entendiña a señora Teso que era un rogo, eso, non? Non. Era pedirlle á Xunta de Goberno local que teña en consideración. Non é un robo. Non. Parece, pero non é. Sometemos a votación entón o punto do orden do día. Votos en contra da proposta. 8 ou 9, xa non sei. 9, somos 9. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Estou contando, non estou... 13. Apróbase por maioría. Vamos a pasar ao punto número... Bueno, mocións urxentes eran todas. Digo que este punto está posto aquí polo Axuntamento, nunca mellor dito. Dación de conta do decreto de aprobación da liquidación do organismo autónomo do Instituto Municipal de Deportes correspondente ao exercicio 2016. Algúnha intervención? Non hai intervención. Salteime unha, pero volvo para atrás. Dación de conta do Plan Orzamentario a medio prazo período 2018-2020. Algúnha intervención? Non hai intervención. Dación de conta do decreto de aprobación da liquidación do organismo autónomo Pazo de Congreso e exposicións correspondentes ao exercicio 2016. Tampouco hai intervencións. Dación de conta e decreto da Alcaldía de modificación de nomeamento de concelleiros que desempeñan o seu cargo en réxime de dedicación exclusiva. Tampouco hai intervencións. Coñecemento de resolucións e decretos. Están conocidos. E preguntas. Hai unha pregunta formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación ás subvencións para fomentar a práctica deportiva e a participación en competicións oficiais na temporada 2015-2016. Sí, pero despois. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Esta pregunta va dirigida a la concejala de Deportes, la señora Ribeiro, y aunque se la formulo como concejal del Grupo Municipal del Partido Popular, del que estoy tremendamente orgulloso de pertenecer, quiero que entienda que es en representación, de alguna manera, de los clubs de la ciudad, y cuando me conteste que lo haga, por favor, teniendo en cuenta eso. Antecedentes. Lo voy a leer rápidamente, porque ya tienen ustedes conocimiento de ello, dado que se pasó por escrito, pero para la gente que nos esté viendo. En el Boletín Oficial de la Provincia de Pontevedra del 4 de agosto de 2016 se publicaron las bases de las subvenciones para fomentar la práctica deportiva y la participación en competiciones oficiales en la temporada 2015-16 en el Ayuntamiento de Pontevedra. Estas subvenciones y la cantidad destinada a tal fin, 300.000 euros, son las ayudas a las que optan mediante la presentación de solicitudes en torno a 60 clubs que a día de hoy carecen de ningún tipo de información, pues las mismas están sin adjudicar, sufriendo un retraso de más de 7 meses y causando un grave perjuicio a los clubs de la ciudad. Entre los numerosos perjuicios que esta situación está originando a los clubs, citar que alguno ha tenido que pedir dinero prestado a los padres de los niños para poder llevarlos a campeonatos. Otros abonaban
en abrir sus deudas con Hacienda a cargo de estas subvenciones. Otros clubs han tenido que aplazar cargos de viajes y solicitar a sus respectivas federaciones que no les pasen los gastos de arbitraje. Y en los casos más graves ha habido algún club que ha tenido que paralizar el pago de nóminas de entrenadores y monitores. Por lo que le formulamos las siguientes preguntas. ¿A qué obedece este excesivo retraso en adjudicarlas? ¿Cuándo las van a adjudicar? ¿Y cuándo tienen pensado abonar las mismas? Muchas gracias. Moitas grazas, señora Beigón. Señora Ribeiro, brevemente. Perdón. A este respeito comentarlles que en este momento, levasa tempo dende o Servizo de Deportes tramitándose todas as diferentes liñas de subvencións que, como saben, que temos en marcha. E, desde logo, algunha delas, cada unha está en diferente situación, non? E para que sea coñecemento non somente das persoas de vostede, que foi o que formula a pregunta, sino de todos os demais membros da corporación, pois se elaborará un informe, mellor dito, xa se está a facer, para que sepan en que situación e por qué están así, vale? Porque son diferentes liñas de subvencións e cada unha obedece o trámite no que está, obedece a unha serie de circunstancias que se lles explicará, sin maior problema, vale? Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Castro Rei, ten a palabra. Sí, un par de preguntas, poño brevemente en antecedentes. A denominada Casa Azul ven sufrindo un proceso de deterioro importante ata tal punto que as actividades gestionadas polo Concello teñen desaparecido da súa programación. O clima de crispación é palpable e enturba dificulta o traballo diario. A urxencia do último episodio, de momento, é a decisión arbitraria da Concelleira de Política Social de trasladar de despacho o técnico encargado do programa de atención precoz a xóvenes en risco de adicción, que ven actuando con menores do Concello con un alto índice de bons resultados. Este traslado a un espacio que non reúne as mínimas condicións necesarias non aparece justificado e supón unha pérdida da privacidade imprescindible, así como de medios para levar a cabo unha xestión máis que necesaria, sen que a día de hoxe se dera ningún tipo de explicación por parte da Concelleira. Por outra banda, ao parecer, está previsto o traslado da psicóloga encargada da unidade de día ao chalé de Fontoira, coa encomenda de que se faga cargo da xestión e seguimento dos risgas. Ante esta situación, formulo as seguintes preguntas. Primeira, que motivos avalan o cambio de despacho do técnico encargado do programa de atención precoz a xóvenes en risco de adicción a un espazo que non reúne as condicións mínimas necesarias para o desempeño da súa labor? Segunda, hai algún informe que avale este cambio? Terceira, que motivo hai para o traslado da psicóloga da unidade de día ao chalé de Fontoira? Cuarta, supón este traslado un recoñecemento de que non hai persoal suficiente para facer o seguimento necesario das risgas? E última, como se vai cubrir o servizo que desempeña a psicóloga da unidade de día? Está prevista a contratación de alguén para sustituíla? Moitas grazas, señora Castro. Se lle parece ben, son moitas preguntas e podemos liarnos aquí hasta moi tarde, contestamos en comisión. Ben. Algúna outra pregunta? Que pasou? Había algo simpático que me perdín? No, a resposta é simpática. Algúna outra pregunta? Non hai máis? Ah, sí, que non. Señora Moreira, ten a palabra. Teño un rogo. Ah, un rogo, pero estamos en preguntas. Vale. Pero, se non hai máis preguntas, pode fazer o rogo, claro. Claro, é que estamos en preguntas. No, tío, pregunto se hai máis preguntas e me levanta a man, digo, pois será que hai outra pregunta. Faga usted o rogo pertinente, señora Moreira. Aí vai. Moitas grazas. Como estuvo expoñendo Paloma do Pessoa, nós tamén nos enteramos dos cambios que se están a acontecer nesta Casa Azul. Vostedes, como membros do Goberno, teñen todo o dereito a reorganizar os seus servizos. O procedimento aceitado a través de unha instrucción, por escrito, motivado, contando, informando aos traballadores e as traballadores, implicando as xefas e xefes de servizo, non atopamos nada desto. De non a ser así, provoca un considerable malestar entre o persoal técnico que está prestando eses servizos públicos e afectando a calidade dos mesmos.
O noso rogo vai na medida de que este Concello cumpra co Código do Bo Goberno e en áreas de evitar situacións que poidan menoscabar a dignidade persoal e a dignidade coa que ha de exercerse un cargo público. Solicitamos tamén ou rogamos que paralicen estes cambios, estes novos traslados, mentres non se faga unha valoración aceitada e motivada, que garanta o correcto funcionamento de todos os servizos implicados. Grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Entendo que facemos o rogo, escoitámolo e tomaremos, exactamente, tomamos nota. Señora Rey Martínez. Un ruego breve. Sí. Hemos tenido conocimiento de que en la calle Cruz Vermella el anclaje al suelo de algunas de las farolas está en un estado deficiente. Por eso solicitamos que en el más breve plazo posible se solucione. Tomamos nota tamén, señora Beigón, ou señora Castro era antes, sí. É que non o vi. Outro rogo, así tamén moi brevemente, en relación á situación dos contenedores para a recollida de lixo na rúa Condesa Pardo Bazán, que a situación no lugar onde están ubicados supón un perigo para os peóns. Explico. Os vehículos que acceden a esta vía poden xirar a dereita hacia a rúa Pasaxe de San Bartolomeu. Xusto antes do xiro atópanse situados os contenedores. Entón, a situación de perigo prodúcese porque estes contenedores evitan a visibilidade das persoas que veñen pola beira rúa. Sobre todo, isto agudízase no caso de nenos, cuyo tránsito hai moita afluencia, xa que encontrase dúos colexios cerca, o Doroteas e o Froebel. Entón, a solución ao problema é moi doada e de baixo custo, xa que noutro lado atópase unha bancada. O que solicitamos nós é que sustitúase no lugar da bancada ubíquense os contenedores e no lugar dos contenedores ubíquese a bancada, así poderase facer os xiros sen ningún problema e con toda a visibilidade. Por iso rogamos que levense a cabo estes cambios. Moitas grazas, señora Castro. Tomamos nota do rogo e o trasladaremos aos servicios técnicos pertinentes. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Son dos ruegos. El primero, recordarle que la agrupación de comunidades de propietarios de la calle Lepanto y centros comerciales cita la calle Lepanto siguen a la espera de una solución al problema que le planteé yo mismo en el pleno del mes pasado, aunque también sabemos que obra en su poder un escrito que ellos mismos le han trasladado. Por lo que le solicito que, por favor, no se olvide atender sus demandas, que son realmente justas, necesarias y prioritarias. Y el segundo ruego, en el pleno del mes pasado le hice un ruego que hacía referencia a otro del pleno del mes anterior, que a su vez también hacía referencia a un ruego del mes pasado, que estaba respaldado por escritos de varias comunidades de vecinos de la calle Castelao, concretamente de los portales 1, 3, 5 y 6, en el que se reclamaba exactamente que, por favor, diese la orden oportuna para reponer los contenedores de basura que se habían retirado de la citada calle, ya que su falta provoca que los vecinos de la zona tengan que ir buscando por las calles colindantes un contenedor que no esté lleno para depositar las bolsas. Dado que a día de hoy no se han repuesto, le ruego el ruego que le hago hoy es para que, por favor, se atienda al ruego del mes pasado. Gracias. Pois moitas gracias. Tomamos nota ao ruego, pero para que non me pregunte vostede máis veces, porque non ten demasiado sentido. Non está a concelleira de responsable hoxe por motivos conocidos. Todas esas peticións de movimentos de contenedores e de cousas dese tipo se trasladan aos servicios técnicos municipais. E son os servicios técnicos municipais os responsables os que deciden onde se poñen os contenedores. Eso está trasladado. Se non se repoñen contenedores é porque habrá algún motivo técnico para non repoñelos. Porque nós, en fin, non temos demasiado interés en dedicarnos a eso. Se dedica un técnico do Concello a facer. E respecto a outro tema, me parece espléndido. Nós temos peticións da calle do Rouco, de Padre Fernando Almedo, da Santiña, todo Mollabao, todo Estribela, todo Campañó, todo... Esa calle tamén, mas moitas outras. Porque hai moitas calles que facer. Levamos remodelado probablemente o 60% das calles de Pontevedra en 17 anos. Non chegamos aínda a todas. Chegaremos a todas, pero claro, cando haxe orzamento suficiente, porque é curioso, solamente con o pleno de hoxe, eu non poden tomar, se tomo nota, saco tranquilamente 20 millóns de inversión
que este Concello teria que facer a petición solamente da oposición, non por iniciativa propia. Bueno, hai que saber que os cartiños son os que son moitos, por certo, que son moitos, porque este Concello é un Concello saneado. E vamos a ir facendo a medida que nós consideremos convinte e, ademais, haxa os informes pertinentes dos técnicos, pois as obras pertinentes. Obviamente, eses escritos se reciben e se pasan aos servicios técnicos e están en nuestros pensamientos, incluso en nuestras oraciones. Pois se agradece. Vale. Ainda hai máis. Temos un bo día. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. O rogo que vou facer atinxe a Praza de Europa, ao recién remodelado Parque Infantil, que, por certo, quedou moi ben. A min pareceme as cousas como son, non? Pero os veciños outro día, cando me invitaron a ver o ben que había quedado, dixeron que falta aínda remodelar o contorno do parque, onde quedaron de poñerse uns bancos novos e unhas papeleiras, e máis na propia praza que o señor Bará, polo visto, prometeulles que ia facer unhas pistas de baloncesto e de fútbol. Entón, rogolle que cumpla co prometido, nada máis. Moitas grazas. Tomamos nota do rogo, señora. Algún outro rogo? Non hai máis rogos, polo tanto, remata esa sesión. Bo día a todos e a todas. Joder, parece que durar máis, Non, vou contento. Bueno, que así vamos polo punto que 12 ou... Mira, final acelera. Ok. ¿Dónde te lo dejo? ¿Tú estás? Ahí, aquí. A mí me da igual, donde me mandéis, yo lo llevo. ¿Algo más? No, si lo cojo yo, te cojo las... ¿Algo más? Para allá me da igual, pero algo más. Está. Llevar esto lo llevo yo. Es que hago un triángulo para irme en medio, me casca que sea yo. Sí, por si